Moi bo día a todos e a todas. Benvidos e benvidas a esta sesión ordinaria do Pleno do mes de decembro. Saudamos a todos os membros da Corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados, así como todos aqueles que nos siguen a través do streaming e tamén na tribuna de convidados. Como saben, no pasado pleno de 14 de setembro de 2015 aprobouse por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero na que se acordaba iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Segundo as cifras oficiais, neste pleno deberá agardarse un minuto de silencio. Infórmase que no total do ano 2021, ata a data de hoxe, as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres e menores é de 37 mulleres e 5 menores. Dende o pleno do 4 de novembro de 2021 ata o pleno de 2 de decembro de 2021 foi asasinada unha muller. O 7 de novembro de 2021, María Isabel Martínez, de 37 anos, de Cádiz, quen deixa 2 fillas e un fillo menores de idade. Solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé para agardar un minuto de silencio. Moitas grazas. Damos comezo ao pleno coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Non sei se había unha declaración institucional. Vale, sí. Ben, pois nas comunicacións da alcaldía hai unha declaración institucional por unha mellora do servizo de atención ao público de correos. O acceso a un servizo postal público de calidade é un dereito da ciudadanía. Correos é o organismo público encargado de proveer este servizo a toda a sociedade, tal e como recolle a Lei Postal 43/2010 e o seu contrato de prestación. Entre os servizos que presta Correos podemos destacar, por exemplo, a labor como notificadores de todo tipo de procedementos públicos para as diferentes administracións, entre elas este mesmo concello. Dende esta corporación teñense aprobado diferentes mocións que exixían a Correos o mantemento do número de efectivos suficientes para que o reparto de correspondencia e paquetería sexa diario, regular e puntual. Tamén é fundamental que as oficinas de atención ao público ofrezan un horario suficientemente amplo como para que as persoas poidan acudir a elas para enviar e recibir correspondencia, paquetería, etc. Este horario viuse reducido drásticamente no ano 2020 co peche de todas as oficinas nos sábados, o que limitou as posibilidades de acceso á rede postal. Agora recibimos a información de que a oficina que presta servizo aos Rosais, Bisma, Labañou, O Portiño, Bens e parte de Riazor, que suman máis de 30.000 persoas, únicamente prestará os seus servizos en horario de mañá, o que é un novo recorte que conleva un descenso dos servizos prestados e unha grave limitación horaria para todas as persoas que teñan un horario laboral de mañá, ao non poder acudir á oficina de correos en horario de tarde nin de sábados ao encontrarse pechado. Tamén é importante lembrar que con isto créase un agravio comparativo inxustificado entre diferentes zonas da nosa cidade, pois das 6 sucursais existentes en diferentes zonas, únicamente a que presta servizo nesas zonas deixará de abrir polas tardes. Ademais, é importante lembrar que a oficina satélite 2 de Novo Mesoiro é obxecto de colas e queixas reiteradas da veciñanza polo seu exiguo horario de apertura, de somentes 4 horas de mañá, insuficiente para un barrio de maioría de xente moza e traballadora que tamén precisa unha ampliación de horario.
Dende este Concello, instamos a Correos a recuperar a atención ao público os sábados en todas as sucursais da nosa cidade, a deixar sen efecto a redución de horario anunciada para a sucursal 6, volvendo a prestar servizo de mañá e tarde nesa unidade, a ampliar o horario e os servizos prestados na oficina satélite 2 de Novo Mesoiro, convertíndoa en sucursal, aumentando o persoal e o horario da mesma. Quero agradecer tamén aos representantes das asociacións de veciños de Lavañou, Rosais e San Pedro de Visma que hoxe nos acompañan nesta tribuna para a lectura e apoio a esta declaración institucional. Moitas grazas. Pasamos xa coa orde do día. Aprobación do borrador de acta da sesión plenaria ordinaria do 7 de outubro de 2021. Ben, non existindo obxeccións á mesma, enténdese aprobada a acta. Asunto número 2. Aprobación inicial do expediente modificativo do orzamento do INCE de 2021 consistente en transferencias de crédito por importe de 257.635,12 euros. Ben, ten a palabra o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, e despois se iniciará o debate. Bo día a todos e a todas. Este modificativo ven a dar resposta ao compromiso que adquirimos como Goberno nesta corporación de potenciar a industria cultural desta cidade durante un ano complexo, marcado tamén pola pandemia nun sector que xa no ano 2020 padeceu os efectos das restriccións sanitarias. Só supón un cambio de destino de partidas dentro do propio INCE, sen afectar o funcionamento do Instituto, pero permitirá destinar 257.631 euros á programación cultural extraordinaria durante o mes de decembro, multiplicando así a oferta en toda a cidade, a oferta cultural en toda a cidade a través da contratación de artistas locais. Este modificativo, froito tamén, por certo, do diálogo aberto co Grupo da Marea Atlántica, supón un refrendo do compromiso que ten o Goberno co mundo da cultura. Un Goberno que establece un compromiso firme do que xa temos dado conta en múltiples ocasións e do que ten explicitado os puntos centrais a nosa alcaldesa, mantendo os investimentos durante os meses máis duros da pandemia e contribuindo dun xeito moi destacado ao mantemento do sector, con 2 plans de recuperación postos en marcha por este Concello. Neste caso, quero recordar, ademais, o éxito dos bonos Presco para o sector cultural, que son unha boa mostra dese respaldo, do respaldo á industria cultural, a un sector moi afectado polas consecuencias derivadas da pandemia e que, desde logo, intentamos, ademais, que non só quede aí, sino que se reflicta en diferentes ámbitos. Tamén no mantemento, por certo, da programación que se fai nos diferentes espacios municipais. En calquera caso, quero recordar que hai moito por facer e é un sector especialmente afectado pola situación que levamos vivindo dende o ano 2020. Diría tamén que dentro do ámbito da cultura é un bon momento para facer un avance que forma parte tamén dun compromiso establecido no pleno desta corporación e é o cumplimento do compromiso da nosa alcaldesa, de Inés Rei, co impulso á cultura nesta cidade. Antes de que remate o ano, daremos un pulo decisivo para a creación do Consello Municipal da Cultura, un organismo chamado a dar a voz a todo o sector para escoitar directamente as súas demandas e as súas propostas. En ese mesmo ámbito, este Goberno ten tamén o compromiso de convocar a praza de dirección do Teatro Colón antes de que remate o actual exercicio, nunha decidida aposta por darlle un impulso aos espacios dos que nos dotamos, espacios singulares, espacios que, desde logo, permiten a posta en escena de diferentes actividades e dunha programación cultural moi extensa.
Para este goberno a cultura é esencial e vai, como non pode ser de outro xeito, moito máis alá do ocio. Cultura é o que nos constitúe como o que somos e o que nos fai avanzar como sociedade e, por iso, non teñan ningunha dúbida, este goberno vai a seguir apostando por este sector, promovendo eventos de máxima calidade nesta cidade e apostando tamén por artistas locais, o igual que se fai tamén por aqueles que están no panorama internacional. Unha combinación, unha fusión, unha aposta decidida por darlle espacio ao talento local, á creatividade local, pero tamén porque a Coruña é esa cidade aberta ao mundo, insertada no mundo, que recibe a referencias da cultura, referencias do espectáculo, que desde logo son de carácter mundial. Mañán mesmo estaba previsto que 21 anos despois Van Morrison actuar de novo nesta cidade. E saben que por motivos de saúde ese concerto dun dos intérpretes máis importantes da música contemporánea pois está posposto. Eu agardo que pronto estea na Coruña e iso tamén é un compromiso coa cultura e coa promoción da cidade. Do máis pequeno ao máis grande, sendo conscientes de que hai que ter unha visión global e hai que ter unha visión global sabendo que temos moito que aportar ao mundo e que temos moitas persoas que dedicadas á creación cultural fan aportacións moi valiosas. Nese empeño e nese empuje vai estar o Goberno Municipal e, desde logo, entendemos que a creación do Consello Municipal da Cultura tamén vai a ser un bo paso, non só para o compromiso da palabra dada, sen dúbida ninguna, compromiso que ten establecido este Goberno Municipal nos acordos coa Marea Atlántica tamén, formando parte das iniciativas que ten formulado o Bloque Nacionalista Galego, sen dúbida ninguna, e tamén recollendo o propio acordo plenario ao que se chegou nos pasados meses. Polo tanto, este é un modificativo importante para a programación cultural de decembro, pero tamén é un bon momento para dar un impulso ao Consello Municipal da Cultura. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos o debate. Son 3 minutos amplios, o que veñen sendo 5 minutos por grupo. Señora Faraldo, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día, alcaldesa, concelleiros e concelleiras, traballadoras e traballadores do Concello, prensa, persoas presentes na tribuna e veciñanza que siga o pleno por streaming. Saudar tamén as persoas que están na praza hoxe reivindicando e defendendo os seus dereitos. Hoxe, unha ausencia significativa tras varios meses de presenza na praza. A dos policías locais loitando polas súas condicións laborais. Parece que se reiniciaron as negociacións que desexamos vayan polo mellor camiño na consecución das súas lexítimas demandas. Será positivo para o colectivo, para o Concello, pero, sobre todo, será positivo para a cidade. Aínda que foi a mediados do mes pasado, permítase meter unha lembranza para o pasamento de José Manuel Sánchez Mesejo, coñecido como Cholo, coordinador comarcal de Esquerda Unida en 1999 e candidato á alcaldía da Coruña no 2003. E, ademais, un dos fundadores da Comisión de Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Home moi querido e valorado, sobre todo no barrio de Labañou, onde foi directivo da Asociación de Veciños e do Club do Fútbol do Sin Querer. Un dos bons e xenerosos. Vaya desde aquí o noso recoñecemento. E antes de empezar, un saúdo especial hoxe ás mulleres dos xoves de comadres que tamén ocupan a praza e tamén ocupan a tribuna para pedir o que veñen defendendo e eu no seu nome, que non é outra cousa que cambiar ese frío nome de praza de fábrica de tabacos por praza das cigarreiras, o que se convirte, ademais, en toda unha homenaxe a un grupo de traballadoras que o día 7 deste mes, fará xa 164 anos, iniciaron a primeira folga de mulleres da que se ten noticia, convertíndose en todo un símbolo de loita pola igualdade e os dereitos. Ese cambio de nomeamento será unha merecida e digna homenaxe. Entrando xa no asunto, se trae hoxe unha modificación do orzamento do INCE baseada nun excedente do capítulo 1 por unha serie de plazas e promoción de persoal que non chegaron a cumplirse e que ascenden a un total de algo máis de 134.000 euros.
Se ben non coñezo as razóns pola non materialización desas coberturas, por outra parte, o informe da intervención xeral é favorable no sentido das garantías en termos orzamentarios, ao aparecer o expediente nivelado e equilibrado en palabras do propio interventor. O que sí se explica é o destiño final do modificativo, que será o presco cultural, e para dinamizar as datas navideñas e algún dos gastos de que dos seus actos se desprendan. Actos basicamente culturais, co que eso supón de incentivo para un sector que está todavía intentando superar o impacto da crise sanitaria. Por iso, pola nosa parte, non resta máis que votar a favor cando proceda. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, polo Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, como é habitual, quero aproveitar a primeira intervención para saudar os membros da corporación, as traballadoras e traballadores da prensa, o persoal do Concello, o público que está seguindo este pleno e a representación do movimento veciñal, e quero enviar tamén un saúdo aos colectivos presentes na Praza de María Pita e sumarme ao recoñecemento expresado pola señora Faraldo. Cando o Goberno municipal optou unilateralmente por prorrogar os orzamentos de 2020, unha das razóns da nosa crítica era que esa decisión abocaba a ter que negociar os orzamentos a retallos, pronunciándonos ao longo do exercicio sobre continuas modificacións orzamentarias en vez de abordar na súa globalidade unha previsión de gastos e ingresos como sería o racional. Fago este recordatorio porque se non levo malas contas con este modificativo xa son 9 os que presentou o Goberno municipal dende o pasado mes de xaneiro, e aínda por riba seguimos agardando un pleno máis por ampliación do capital de Musa, necesaria para poñer en marcha o complexo deportivo do Castrillón, aínda que por agardar seguimos agardando polo que é máis importante, os novos orzamentos. Estamos a 2 de decembro de 2021, dos orzamentos de 2022 non sabemos nada, e na mentras seguimos funcionando cos orzamentos prorrogados de 2020. Non nos parece serio. Teremos ocasión de debatir esta cuestión máis devagar neste pleno, dado que o Grupo Popular presentou unha moción sobre os orzamentos municipais, pero non nos parece serio, nin queremos que sexa precisamente un exemplo de boa xestión. Máxime se temos en conta que co modificativo que agora se debate van xa 5 que afectan singularmente o INCE. En xullo aprobamos os expedientes M2 e M3 para dotar o presco e ampliar os convenios que contemplaban sendas baixas no INCE por importe de 860.000 e 240.000 euros. No pleno de setembro aprobouse a concesión dun crédito extraordinario de perto de 31.000 euros co obxecto de facer fronte ao recoñecemento extrajudicial de obrigas do INCE e aprobouse tamén un suplemento de crédito de 660.000, dos cales 300.000 íanse destinar a traballos realizados por empresas e profesionais co obxecto de facer fronte á programación cultural até fin de 2021. Pero sei que non abondou. Agora se propón unha transferencia de crédito por importe de máis de 257.000 euros para dotar de crédito suficiente as necesidades previstas até fin de exercicio. A maior parte destinado a atender a programación cultural e outros espectáculos e eventos a desenvolver no mes de decembro. Transferencia que se fai a cargo de créditos por unha serie de gastos que a estas alturas do exercicio non está previsto realizar. Ben, que nos orzamentos do INCE estivesen contempladas a cobertura dunha serie de prazas e a realización dunha serie de promocións de persoal que non se chegaron a realizar, creemos que revela importantes déficits de planificación e de xestión. Preocúpanos, por exemplo, que se usen os recursos que se contemplaban para a praza de director do Teatro Colón por atoparse agora vacante. Preocúpanos porque nos parece incrível que esta praza siga vacante dende o mes de abril por mor do nomeamento da anterior directora como nova directora da área de cultura do Concello, por moito que agora vostede anuncie, señor Laje, que se vai a convocar por fin esta praza. Preocúpanos polo que revela de improvisación e inestabilidade constante no eido da cultura. Unha improvisación e inestabilidade constante que tamén explica que primeiro en xullo se aproben baixas no INCE por importe de 1.100.000 euros,
despois en setembro se aprobe un suplemento de crédito co xeito de facer fronte á programación cultural até fin de 2021 e só 3 meses despois se propoña unha transferencia de crédito por importe de máis de 250.000 euros co mesmo fin. En definitiva, parcheo continuo, carencia de planificación global e o que é máis grave, carencia de política cultural, por moito de que por fin anuncien que se van iniciar os pasos para crear o Consello Municipal de Cultura, como tantas veces ten demandado o BNG. Xa era hora. Por responsabilidade, non imos dificultar con o noso voto que se poida desenvolver a programación prevista, pero tampouco podemos avalar un xeito de facer as cousas do que discrepamos profundamente. Por ese motivo, o BNG absterase nesta votación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno da Marea Atlántica, señor Martínez. Alcaldesa, concelleiros, concelleiras, persoal municipal, xornalistas, veciños e veciñas de Elviña e Labañou, cigarreiras, moi bo día a todos e a todas. Advertimos no seu día, diría que en solitario, de que era mala idea recortar o orzamento do INCE. Era mala idea por varias razóns. Era mala idea recortar fondos no INCE porque supoñía reincidir nun cambio de tendencia que xa daquela se consumara. En 2020, por primeira vez en 5 anos, os orzamentos da cultura, do gasto cultural, perderon peso neste Concello. Hai que recordar que co goberno da Marea Atlántica pasaron do 7,9% ao 11,1% únicamente nun mandato. Advertimos de que era mala idea de traer recursos do INCE porque era xusto o contrario do que precisaba naquel momento un sector vulnerable, como é o da cultura, que ademais foi un dos máis damnificados polas restriccións impostas pola pandemia. Un sector, recordémolo tamén, que achega en torno ao 3% do emprego, das empresas e do PIB desta cidade. E advertimos, por último, de que era mala idea aplicar recortes no INCE porque, de algún xeito, era darlle a razón a quen pensa que o gasto cultural é prescindible, que é ese gasto do que hai que botar man para recortalo cada vez que as circunstancias nos obrigan a facer política seria, política de verdade. Os discursos importan en política, as ideas importan en política. Para mostra, desgraciadamente, o que está a acontecer coa seguridade cidadá, toda unha ofensiva cultural que está ameazando fundamentos básicos da convivencia democrática, a ofensiva cultural. Aos vendedores de alarmas, e aquí temos representantes do sector dos vendedores de alarmas, non se lles gaña o pulso ofrecendo unha alarma mellor ou unha alarma máis barata, porque cando facemos iso, estamos deixando intactas dúas cuestións básicas, a definición do problema e a definición do tipo de solucións. Cando un quere ofrecer alternativas, hai que cuestionar precisamente o diagnóstico e o horizonte. Volvendo ao que nos ocupa, se un non cree que o gasto en cultura sexa prescindible, o que ten que facer precisamente é non prescindir do gasto en cultura cando hai que facer políticas de emerxencia. Este modificativo de crédito danos a razón dúas veces. En primeiro lugar, porque era mala idea recortar orzamento no INCE e, en segundo lugar, porque era mala idea, peor idea aínda, prorrogar os orzamentos de 2020. Tamén advertimos no seu día de que iso era un erro. Como ter razón en política non abonda, non sendo que un teña exclusivamente vocación de Pepito Grillo ou de voz da conciencia, e non é o caso da Marea Atlántica, imos ser tamén parte da solución e, como adiantaba o portavoz do Goberno, a Marea Atlántica vai apoiar este modificativo como xa fixo na comisión para que se lle poña remedio aos problemas creados no INCE para completar este ano. A letra pequena do modificativo tampouco nos gusta, hai elementos de preocupación. Non vou insistir na execución orzamentaria, xa o fixen no último pleno, pero é baixa, volve estar un ano máis. A execución global no Concello por debaixo do desexable e por debaixo do que era habitual no pasado mandato, e hai concellerías, alcaldesa e sábeo, con cifras francamente indefendibles.
Boa parte dos recursos que se mobilizan neste modificativo, como xa adiantaron compañeiros e compañeras da Corporación nas súas intervencións, se reciclan porque os fins para os que estaban destinados non se van executar. Eso sempre é mala noticia e sempre é un indicador de que as cousas non se están a facer ben. Unha parte deses recursos, e isto é moi significativo, proceden do feito lamentable de que o Teatro Colón teña a súa praza de dirección vacante. E a dirección do Teatro Colón está vacante porque a área de cultura leva moito tempo instalada nunha interinidade que non dá acabado. O Teatro Colón, que é xestionado por este Concello grazas a un acordo do Goberno da Marea Atlántica coa Deputación da Coruña, ten que renovar o 31 de decembro o seu convenio. Constame que o Goberno municipal ten intención de renovar ese convenio, fágano nas mellores condicións posibles, polo maior tempo posible, e aproveiten para recoller unha proposta que formulaba hai pouco o noso compañeiro, poeta, editor, exparlamentario, Miguel Anxo Fernán Bello, e cambienlle o nome polo de Teatro María Casares. Xa saben que desaprobamos a súa xestión en cultura, repetímolo moitas veces, moi difícil que a área de cultura vai a levantar cabeza no que queda de mandato, pero algo hai que facer. Creo que hai unha parte da solución do problema que só pode facer vostede, alcaldesa. Hai outra parte na que a Marea Atlántica pode axudar. Desbloqueemos canto antes a constitución do Consello Municipal da Cultura. Xa temos, por fin, unha primeira versión do regulamento na que traballaremos con todo o interese e a mellor disposición nos próximos días, e fagamos tamén dos orzamentos de 2022 unha oportunidade para cambiar o rumbo da xestión cultural deste mandato. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Muy buenos días a todos los compañeros de corporación, medios de comunicación, al público que nos acompaña, a quienes nos escuchan por streaming y, por supuesto, a los funcionarios municipales. Hoy es 2 de diciembre, nada sabemos del presupuesto municipal para 2022, ni de la evolución del Presco, que pactamos entre todos los grupos, que aquí parece que solo lo hicieron la Marea y el PSOE, no es así. Esperemos que después del puente, como se comprometió el señor Laje, rindan cuentas a la Comisión. A nosotros lo que nos llega es que no se están pagando las ayudas y que hay más problemas este año que el año pasado para justificar. Lo que sí sabemos es que la alcaldesa asumió el modelo de ciudad de Xulio Ferreiro, que aprobó una subida de impuestos con la Marea Atlántica y que después de renunciar unilateralmente a elaborar el presupuesto para 2021, más necesario que nunca, lleva desde septiembre diciendo que está pactando con la Marea el presupuesto para 2022. Esta semana, en rueda de prensa conjunta, Inés Rey y María García dijo que están sentando las bases. Estamos a 2 de diciembre, a seguir esperando a ver si sientan las bases. Los coruñeses de espectadores y aguantando en sus casas la mayor subida del IPC en 30 años, el 5,6% en noviembre, y el precio de la luz y los carburantes como nunca, pero ustedes siguen en su mundo. La única certeza que tenemos a día de hoy es que el 1 de enero vamos a tener el presupuesto de 2020 prorrogado por segundo año consecutivo, sin inversiones y sin convenios porque no se prorroga, y vuelta el lío de este año para que al final se aprueben en julio. Luego se quejan de que presentemos enmiendas, solo faltaba. Le quedó bien claro, señora Rey, que no pueden vulnerar los derechos fundamentales de los concejales. Pero de presupuesto y de vulneración de derechos hablaremos más tarde. Ahora vamos a hablar del INCE, del expediente que traen a pleno, una transferencia de crédito recortando gasto de personal por importe de 257.600 euros y 20.000 de unos premios de carnaval que no se celebraron. Y no sabemos para qué. Dicen que para facilitar la actividad del INCE, pero no dicen a qué se va a destinar. Lo sabrá el jefe de gabinete de la alcaldesa, que es quien maneja el INCE. De hecho, estoy esperando su llamada. Estaba muy interesado en hablar conmigo, supongo que porque pensaba que la Marea iba a votar en contra, pero desde la rueda de prensa de la alcaldesa con la portavoz de la Marea Atlántica perdió el interés porque ya han pactado todo. Hasta pactan esto que supone un recorte del gasto de personal de nada más y nada menos que 257.600 euros, que se dice pronto. Tanto pedir que se cubra la dirección del Teatro Colón, señor Martínez. ¿Saben cómo y quién está gestionando el Teatro Colón? Lo sabe, seguro que mejor que yo, porque usted es miembro del Consejo Rector.
Pues aquí va el dinero para cubrir ese puesto. No ha exigido hasta hoy nada. Tanto pedir que no se recorte el presupuesto del INCE, pues ya ve. Recortes en promociones internas y en vacantes no cubiertas, recortes de promesas incumplidas. El INCE, que tiene un presupuesto total de 7 millones, aquí está la ejecución, de esos 7 millones, luego se la paso si la quiere y por si no la tiene, de esos 7 millones han gastado 4, les quedan 3 sin ejecutar. O sea, el 43%, señor Martínez, señor Laje, 257.000 euros van a arreglarle la vida. Y dicen que los necesitan para el funcionamiento, están de broma. Dice que para potenciar la industria cultural, pues tiene 3 millones. No lo recorten de personal. ¿A qué lo quieren dedicar? No lo sabemos porque lo oculta. No aparece en la documentación ni han dado explicación. Lo que le sobra al INCE ahora mismo es dinero. Obviamente vamos a votar en contra, porque el INCE va a funcionar exactamente igual. 7 millones de euros de créditos y le quedan 3. Y no vamos a votar a ciegas nada. Ya les hemos dicho en numerosas ocasiones que nuestro voto no les va a salir gratis, que apoyaremos lo que sea bueno para la ciudad, pero que pedimos diálogo y lo mínimo es saber qué votamos. Y, desde luego, que se dejen de cordones sanitarios. De momento, les da igual nuestro voto, señora Rey, porque están en bipartito armonioso con la marea. Veremos más adelante cuando se rompa el amor. O no les da igual, porque hoy es la segunda vez que retiran del Pleno, del orden del día, un asunto de urbanismo, porque necesita mayoría absoluta y sin el voto favorable del Partido Popular no sale adelante, porque la Marea Atlántica no lo apoya. Por otro lado, decía antes que quien maneja el INCE es el jefe de gabinete de la alcaldesa, que es personal eventual. Y esto es así porque, además de ser Vox Populi, la alcaldesa se deshizo del área de seguridad ciudadana y asumió cultura con el INCE, que no es exactamente lo mismo. Pero está dedicada a otras cosas, básicamente a fotos y ahora con la Marea Atlántica. Esto es un certificado, por ejemplo, uno de tantos. ¿Quién lo firma? Gonzalo Enrique Castro Prado, en funciones de presidente del INCE, lo pone aquí. Firma los pliegos, las convocatorias del Consejo Rector, informes propuestas de adjudicación de contratos y hasta preside el INCE por delegación de la alcaldesa, decreto de alcaldía 6783/2020 de 15 de diciembre. Decreto que no hemos podido ver con tanta junta, comisiones, plenos extraordinarios, porque desde la semana pasada la alcaldesa ha prohibido, personalmente la alcaldesa, según un correo electrónico que recibimos, al personal eventual de la oposición acceder a los decretos y resoluciones, y tenemos que subir los concejales a actas, a ver los decretos y a fotocopiar. ¿Cuál es el motivo de esta decisión inédita? Con Paco Vázquez, con Javier Losada, con Carlos Negreira y hasta con Xulio Ferreiro podían los asesores acceder a esta documentación. Es personal eventual que trabaja para los grupos municipales y entre sus funciones de asesoramiento pues estará a revisar los decretos y resoluciones como hasta ahora. ¿Qué quieren esconder? Porque esta falta de transparencia. Esto es obstaculizar la labor de la oposición, porque el día mirando decretos y fotocopiando en lugar de hacer nuestro trabajo. El personal eventual del Gobierno tiene acceso a todo, toman decisiones y en el caso del INCE todavía es más sangrante, porque actúa el jefe de gabinete como presidente en sustitución de la alcaldesa. Mientras tanto, los grupos de la oposición, como ya he dicho, no pueden ni ir a fotocopiar decretos y resoluciones por orden de la alcaldesa. Les recuerdo, señora Rey, que la Ley de Empleo Público de Galicia establece en su artículo 29 las funciones del personal eventual calificadas como de confianza o asesoramiento especial, entre las que se incluye expresamente el apoyo que suponga una colaboración de carácter reservado. No quieren los decretos para llevarlos a su casa, para facilitar nuestra labor de oposición. En definitiva, vamos a votar en contra de este modificativo. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, para pechar este debate. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, creo que ten algún erro na súa apreciación. O suplemento de crédito ao que vostede fai alusión, é dicir, aquí falou dunha baixa, mezclando todo, me imagino que o fixo conscientemente, quero dicir, non por descoñecemento, pero a min correspóndeme explicalo como se vostede se tuvera equivocado sin querer equivocarse. O que houbo foi unha utilización do remanente do INCE, como vostede ben sabe, para financiar unha parte do Presco, na que vostede, como
dice o señor Martínez, estaba de acordo. Co cal, en fin, eu entendo todo, pero non lle vou decir que non teña razón, que razón xa sabe que non a ten, sino que teño que explicar que non é certo. Utilizouse remanente do INCE. Polo tanto, dese millón de euros non é que primeiro se dera de baixa 1 millón de euros e agora se vai ao mesmo millón de euros. Non. Vostede sabe que o suplemento de crédito se fixo con cargo ao remanente. E tanto o suplemento posterior como a transferencia da que estamos a falar se fai con cargo a recursos propios. No primeiro caso, remanente, e no segundo caso, no que nos atañe, con respecto ao capítulo 1. Por lo tanto, non hai ningún desorden. Non hai ningún desorden, ningún desbaraxuste, ninguna falta de planificación. Hai unha utilización dos recursos en función das necesidades. Señor Jorquera, non se pode ser dogmático. Non se pode ser dogmático. Eu a primeira parte intentou mezclalo todo. E, lóxicamente, sei que é unha persona con moita capacidade e sei que o que dixo podía ser un bo intento de confusión. Pero por si chegara a triunfar o intento de confusión, teño que aclararlle que non se pode mezclar o touciño ca velocidade. Non é posible. Pódese intentar, pero hai que deixalo claro. Despois da baixa, o INCE o que fixo foi atender todas as súas necesidades con recursos propios. E vostede dice, bueno, é que trouxeron un suplemento, hai unha modificación e agora traen outra. E vostede debería de estar contento, porque vostede era o que reivindicaba que se fixeran máis actuacións, que se programara cos artistas locales, que houbera máis eventos, incluso que se explotara todo o potencial do sector cultural. Por eso me chama a atención. Entendo que o mellor o que non lle gusta é que forme parte dun acordo con outro grupo. Eso é entendible desde o punto de vista político, pero é incoherente co que ten dito o BNG e vostede mesmo nos últimos 9 meses. Xa non vou máis atrás, pero sí nos últimos 9 meses. Por lo tanto, dice vostede, Seica non chegou. Pois será porque se programan máis eventos e se aposta polos artistas locales. Parécelle mal, señor Jorquera, que se convoque a plaza do Teatro Colón? Parece que non. Foi o primeiro que anunciei na miña primeira intervención. Está de acordo coa creación do Consello Municipal da Cultura? Ata donde eu chego, creo que está de acordo coa creación do Consello Municipal da Cultura. A programación do Teatro Colón tivo algún problema ao longo dos últimos meses? Funcionou sin ningún tipo de problema. Está pechada a programación do primeiro semestre do 2022? Está pechada unha programación, polo tanto hai planificación. Sempre se pode facer máis. Modificativos? Pois mire, no pasado mandato aprobáronse 29 modificativos. Pero bueno, e tamén poderíamos falar de cal é a opinión sobre os modificativos. Hai que xestionar o orzamento, hai que adaptarse, sempre en calquera circunstancia. Non é certo que entre o ano 2020 e o 2021, é dicir, nos últimos 20 meses, hai suficiente contexto, circunstancias, como para que haxa flexibilidade e adaptación. Se non se fixera, non se nos estaría acusando de dogmáticos. Seguramente. O que estamos é utilizando os recursos do mellor xeito posible precisamente para mobilizar a economía, para darlle un pulo ao sector cultural, para combinar a presencia de artistas locales e de eventos de diferente magnitude. Eu creo que no esencial estamos de acordo. Por lo tanto, digo, señor Jorquera, señora Gallego, entendo que vostede veu aquí a falar de outra cousa. Me imagino que cando vostede trae a colación o xefe de gabinete da alcaldía, creo que non dixo que houvese nada ilegal no decreto que firmou a señora alcaldesa, porque, senón,
como é tradición no seu grupo, xa terían adoptado outras decisións, pero que non sei se a mesma crítica que formula vale cando do seu propio grupo lle piden a ese mesmo xefe de gabinete que ten delegado a xestión do INCE que hoxe mesmo ás 13:30 reciba por petición do Grupo Municipal Popular a un programador cultural. É dicir, vostedes critican unha decisión que é lícita a crítica que podan facer, pero cunha man critican que quen dirixa o INCE por delegación da alcaldesa sexa o seu xefe de gabinete, pero por outro non teñen rubor ningún en pedirlle que reciba un programador cultural hoxe mesmo. Hai unha incoherencia absoluta, co cal, eu creo que un pouquiño de coherencia non estaría de máis. Señora alcaldesa, non hai ningún cordón sanitario. Repítollo, todas as propostas que vostedes queiran achegar son benvidas, pero non son benvidos hoxe. Son benvidos dende fai moitos meses, cando vostedes intentaban facer unha pinza con outro grupo político para que o goberno tuvera dificultades. E, polo tanto, non estamos pechados a falar con ninguén. Agora, tampouco lle ten que parecer mal a ninguén que cando un grupo como a da Marea Atlántica manifestou a súa vontade de sentarse a negociar, fixémolo. E agardamos que dea máis froitos, e agardamos que se avance máis, e, polo tanto, creo que non sobra nada, fai falta todo, señora Gallego. Polo tanto, cordón sanitario ningún. Estamos sempre dispostos... Ten que rematar, señor Laje. Remato, señora alcaldesa. Estamos sempre dispostos a man tendida e a traballar conxuntamente por esta cidade, sin vetos. Moitas grazas a todos e a todas. Pasamos xa a votación deste punto. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobado. Asunto número 3, señor secretario. Aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora das contribucións especiais. Para a ampliación do servizo de extinción de incendios do Concello da Coruña. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Goberno local, señor Laje Tuñas, e despois un turno de 3 minutos por grupo. Señor Laje, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoxe aquí a aprobación inicial do acordo de imposición e ordenación de contribucións especiais para a ampliación do servicio de extinción de incendios do noso Concello, a ordenanza de contribucións especiais. Esta ordenanza é unha ordenanza que, como saben, está prevista para a modernización e a correcta dotación do Parque de Bombeiros. A ordenanza dótase económicamente mediante o acordo coas compañías de seguros, que son as entidades que, na proporción da súa cota de mercado, aportan os fondos precisos para a actualización do Parque de Bombeiros. Cabe recordar que aprobamos cada ano o acordo de imposición e de ordenación de ditas contribucións especiais, acordo que vai a permitir, ademais, investimentos totais na nosa cidade por un valor de 1.171.167 euros, cantidade da que 1.054.050 euros procede das achegas das aseguradoras e o resto complétase con aportacións municipais. Este é un asunto que xa é coñecido, pero só quero recordar que con estes fondos o Concello construirá unha nova nave para a descontaminación e a limpeza dentro do recinto do parque, que acometerá unha reforma das instalacións, sustituirá o portalón de acceso ao recinto, adquirirase equipos de protección individual e material diverso de rescate e, por último, se adquirirá tamén un vehículo polivalente de rescate que será o maior dos investimentos previstos porque alcanza o valor de 700.000 euros e, polo tanto, estamos tamén facendo algo importante, que é reforzar a un servicio, que é un servicio que estaremos todos de acordo, que é exemplar e do que nos debemos de sentir orgullosos, que é o Servicio de Bombeiros, que, creo que é un exemplo non só en Galicia, sino no conxunto da península polo seu funcionamento e polas experiencias, ademais, que ten manifestado. Hoxe damos un pasiño máis
nos próximos días, creo que fruto dos acordos aos que temos chegado, pois daremos tamén outro paso máis co modificativo correspondente. Son, como se pode ver, investimentos importantes para a millora do noso servicio de extinción de incendios e, ademais, investimentos, que é un tema que non é menor, que non supoñen apenas a chega de fondos públicos. Hai unha confinanciación moi baixa e, polo tanto, debemos de dar os pasos adiante para non só non perder os fondos, sino utilizalos da mellor forma posible. Coido que é un dos asuntos nos que creo que hai un consenso amplio, creo que hai unha visión de conxunto moi compartida e, ao gallá non xere ningún tipo de problema nin de debate, porque moitas veces debatimos de forma apasionada, vehemente, aguerrida, pero tamén hai outras moitísimas veces nas que estamos de acordo en moitísimas cousas e eu creo que o servicio de extinción de incendios, o servicio de bombeiros que temos na cidade, pois coincidiremos todas e todos en que é un gran servizo do cal nos podemos sentir todos moi orgullosos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Turno de debate, señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Pola miña parte, non teño nada que matizar nin que destacar presentando como se presenta unha ordenanza para repercutir en contribucións especiais o 90% do importe ao que ascende o custe de ampliación do servizo de extinción de incendios polos investimentos que o propio informe especifica e que se acaban de explicar, a repartir entre as entidades ou sociedades que cubran os riscos proporcionalmente según as súas cuotas. As obras ou proxectos polos que se eleva esa cifra a repercutir nas contribucións especiais, máis de 1 millón de euros, pouco máis de 1 millón de euros, son proxectos de mellora e a modernización do servizo de extinción de incendios e, polo tanto, pola nosa parte, só queda votar a favor desa aprobación inicial. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, o seu turno. Grazas, señora alcaldesa. Señor Laje, digo yo con toda e absoluta sinceridade. Na miña vida, a hora de exercer responsabilidades políticas, pois, lóxicamente, recibín moitas críticas, como recibiu todo o mundo. Pero é a primeira vez que se me critica por dogmático. Sinceramente, non me teño por tal. Sí que me teño por unha persoa de principios, sí que me teño por unha persoa coherente, ou que polo menos procura ser coherente. É a primeira vez, desde logo, que alguén me tacha de dogmático. Pero en calquera caso non me dou por ofendido porque non me sinto recoñecido en absoluto nesa definición. Mire, quen está intentando xogar a confusión é vostede porque puxo na miña boca afirmacións que non fixen na miña intervención. Veño de repasar as notas e non dixen o que vostede di que eu dixen. Pero en calquera caso, apela a que o BNG no seu momento votou a favor de baixas dun modificativo que contemplaba baixas no INCE para financiar o Presco. Ben, porque vostedes nos abocaron. Ou non se lembra de que o BNG propuxo suscribir un crédito para financiar investimentos e así liberar partidas nos orzamentos para incrementar a dotación do Presco? Acórdase. Fixemos pública esa proposta, trasladámola a todos os grupos, insistimos nesa proposta na Comisión de Seguimento do Presco, vostedes dixeron que non, e outros grupos dixeron que non. E por responsabilidade, para dotar o Presco, aceptamos eso condicionado a que, lóxicamente, logo houvese un reforzo nas políticas de cultura. Por lo tanto, se falamos de coherencia, terán que explicar a coherencia outros que se negaron a que houvese ese crédito cando resulta que mañá hai un pleno extraordinario para debater un modificativo donde sí que se contempla agora suscribir un crédito para financiar unha serie de actuacións. Por lo tanto, leccións de coherencia creo que non las pode dar, señor Laje. Centrándonos xa neste asunto, vou ser breve, o artigo 58 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais establece a posibilidade de exixir contribucións especiais para a ampliación de servicios municipais e tanto nese texto como nas ordenanzas xerais de contribucións especiais recóllese que o Concello pode acordar a imposición e ampliación das contribucións especiais para a ampliación do servicio de extinción de incendios.
O propio Tribunal Constitucional se ten pronunciado resolvendo que esta ampliación beneficia especialmente as compañías aseguradoras, dado que tende a reducir a sinistralidade e a facer menores os danos do asegurado, polo que o asegurador terá que pagar menos indemnizacións e estas serán de menor cuantía co conseguinte medre da súa marxe de beneficio, razón pola cal é xusto que contribúan a sufragar os custos do servizo. Por tanto, porque nos parece razonable, imos a votar a favor da aprobación inicial desta ordenanza. Gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí. Bos días a todos e a todas as persoas que van seguindo este pleno, traballadores municipais, o público, compañeros e compañeras de corporación e medios de comunicación. O Servicio de Extinción de Incendios permite que os concellos recaden as contribucións especiais, considerando acertadamente que a prestación e ampliación deste servizo contribúe a xerar un lucro, a xerar beneficios ou a incrementar o valor, neste caso, das compañías aseguradoras. E, polo tanto, o suxeito que está obrigado aquí a pagar as contribucións especiais nun ingreso que está afectado, que só se pode destinar a mellorar o servizo de emerxencias. É un asunto sumamente técnico e, de feito, históricamente adoita ser aprobado aquí no Pleno por unanimidade. A Marea Atlántica, como é normal, vai votar a favor. Sí que nos dá pé a lembrar que neste caso é un deses casos ingresos municipais que están afectados á prestación dun servizo, só se poden destinar a investimentos relacionados co servizo de emerxencias, e que en Marea Atlántica se propuxo ao goberno local, se aceptou nun pacto que algo parecido ocorrera coa recadación do recibo da auga, e é que eses beneficios, ese resultado positivo que se acade na empresa municipal de auga se reinvirta no propio ciclo da auga e da enerxía conforme aos seus estatutos. Queremos lembrar de alguma maneira esta afectación deses ingresos resultado dun acordo político, e creemos que hai unha oportunidade de ouro para facelo agora coa constitución do operador enerxético municipal. Nada máis, votaremos a favor e nada máis. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Bueno, yo me pasmo, porque cuando gobernaba el PP, el INCE eran fiestas, pan y circo y despilfarro. Ahora es cultura. Los que lo decían, nosotros siempre pensamos que ayudaba a dinamizar la ciudad. Recibir a un programador cultural o a quien sea es una labor de asesoramiento, firmar es otra. Señor Laje, lo que criticamos no es lo que puede hacer o no hacer el señor Castro. Lo que criticamos es que se prohíba y se impida la labor de la oposición, que se impida a los asesores de la oposición realizar sus funciones. En cuanto a este asunto, vamos a votar a favor, como todos los años, porque es las contribuciones especiales para mejorar el servicio de bomberos. Lo que sí les decimos es que ejecuten esas inversiones, claro, porque la realidad es que el grado de ejecución del presupuesto es vergonzoso y el de inversiones ridículo, como voy a comentar ahora. Empecé mi intervención anterior diciendo que a 2 de diciembre no sabemos nada del presupuesto de 2022, ni del Presco, que la alcaldesa asumió el modelo de ciudad de Xulio Ferreiro, que aprobó una subida de impuestos con la Marea Atlántica y que después de renunciar unilateralmente a elaborar un presupuesto para 2021, más necesario que nunca en el año de pandemia, lleva desde septiembre diciendo que está pactando con la Marea el presupuesto para 2022 y no sabemos nada. Eso sí, pactan un operador energético que no veremos nunca y que no es competencia municipal, que si el cambio climático, hablaremos mañana de todo esto, pero es que el contrato de Nostian está sin licitar, una planta que no recicla y que acumula residuos, un vertedero sin sellar, pero hay que desviar la atención con cortinas de humo y bailar al ritmo que toca la marea. Estamos a 2 de diciembre y a seguir esperando a ver si sientan las bases. Esperemos sentados porque el 1 de enero, como dije antes, vamos a prorrogar el presupuesto. Bueno, van a prorrogar. Los coruñeses de espectadores aguantando en sus casas la mayor subida del IPC en 30 años, el precio de la luz y carburantes como nunca, y la recaudación de impuestos del Estado se encamina a su máximo histórico, sustentada por las clases medias y bajas. Solo de IRPF los ingresos llegarán a los 100.000 millones de euros. Menudo panorama tenemos. Esto es la justicia fiscal, de la que presume la izquierda, subir impuestos en lugar de ayudar a la recuperación económica, que es lo que toca.
Como en este ayuntamiento, que en 2020, en plena pandemia, se recaudó 3 millones más que en 2019 solamente en impuestos directos, básicamente el 3% de la subida del IBI. Sin embargo, respecto a inversiones, el Gobierno municipal presume de haber ejecutado 21 millones en 2020, cuando 12 fueron para pagar las indemnizaciones del Castro del Viña por irregularidades urbanísticas socialistas. Por tanto, ejecutaron realmente 9 millones de euros, pero claro, el papel lo aguanta todo. Con respecto a 2021, los datos de ejecución del presupuesto que presentan el Gobierno municipal son lamentables una vez más. Los datos que incorporan a la documentación del modificativo, que van a traer mañana a pleno, extraordinario y urgente, pero que sí que nos ha dado tiempo a ver, desvelan que a 17 de noviembre, a un mes de que termine el año, del 60% han gastado 185 millones de 303 de créditos totales, es decir, el 60%. Pagaron gasto corriente y nóminas a un mes de que termine el año. En cuanto a inversiones, para mejorar los barrios, pues todavía es mucho peor. Han gastado 10 millones de 50, un pírrico 20%. Por muchas vueltas que quieran darle, la realidad es tozuda y los datos están en el expediente. Eso sí, el 17 de noviembre habían recaudado 64 millones de los 105 presupuestados, 61%. Impuestos municipales como el IBI, el IVTM, etc. Los impuestos se pagan para obtener servicios. Aquí no es el caso. Señora Rey, debe replantearse su modelo de ciudad y de gestionar el ayuntamiento, porque está actuando como si tuviese mayoría absoluta, con improvisaciones y ocurrencias, negando la realidad que ve todo el mundo, como el caso de la inseguridad ciudadana, con ceses fulminantes, nombramientos a dedo, etc. Y, si me lo permite, con cierta frivolidad, y así la ciudad no avanza, como podemos comprobar. No me extraña que vaya a Vigo y diga que Vigo es la mejor ciudad de Galicia, porque desde 2015 pasamos de ser la locomotora del noroeste español a estar en el furgón de cola. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, esa última frase ten que practicala un pouco máis, aínda non está pulida. Hai que seguir traballando un pouco nese... Eu entendo que a cidade da Coruña e a cidade de Vigo estén gobernadas polo Partido Socialista, pues, en fin, é normal que non lles guste e que lles doia. Incluso diría máis, que ninguna das 8 cidades máis poboadas de Galicia estén gobernadas polo Partido Popular. É normal que lle doia. Perdón, señor Jorquera, antes de que diga nada, ten razón. Xa lle dou eu agora. É certo que gobernan en Ourense con Jácome. É certo. Por lo tanto, señora Gallego, se o exemplo é ese, larga travesía e eu, ademais, no que poida hei de axudarlles. Hei de axudarlles para que sigan por ese camiño. A señora alcaldesa é hoxe unha referencia política en Galicia, como vostede ben sabe, e eu entendo que o Partido Popular non lle guste porque é un rival político adversario e ten que confrontar e buscar os puntos débiles. É normal. Pero mire, temos unha intervención para falar do servicio de bombeiros. Eu poño en valor o servicio, destaco que é un exemplo, non en Galicia, sen dúbida, sino en toda España. O señor Jorquera queda aí, que quere explicar que ele non é da ala dura, que non é dogmático, que se lle entendeu mal. O señor Jorquera, dixen, e o teño literal, non podemos ser dogmáticos. Vostede síntese dogmático? Non. Pois xa está. Se vostede non se sinte, non hai ningún problema. Agora ben, vostede dixo unha verdade, e é que propuxo utilizar crédito. É verdade que só temos un problema. Que sabe cal é, non? 10 máis 2 non... Son 12, fan falta 14. Tiña razón. Hai moitas veces que se ten razón, pero non se teñen os votos necesarios. Non só para ter a razón, sino para poder leválo adiante. Eu recoñézolle que vostede fixe un esforzo nese sentido. Entonces, bueno, entendo que este molesto, porque, lóxicamente, pois non chegan a esa posición. Pero nos parece máis importante que o BNG sexa construtivo
que diga que os recursos do INCE primeiro se quitan e despois se poñen. Por iso, na súa segunda intervención, non fixo mención a eso, porque sabe que non é certo. Se están utilizando recursos propios do INCE. Non se lle quitou e se lle devolveu. Non seremos moi bons, pero os mínimos por agora dámolos. Vale? Entonces, un pouco de rigor é suficiente. Eu o que voto en falta é que puderan facer unha gran aportación á ordenanza de contribucións especiales. Podría, señora Gallego, que vostede o sabe, como responsable de Facenda, decir que sabe que a execución orzamentaria en torno ao servicio de bombeiros non se pode evaluar en ano natural. Estamos para aprobar contribucións especiales neste mes. Se as estamos aprobando, non querrá vostede que a nave da que falamos ou a inversión nun vehículo, nun operativo cun coste de 700.000 euros este executada antes de que se aprobe a partida correspondente. Por lo tanto, eu creo que se poden facer as críticas, pero con un pouquiño de rigor. Por lo tanto, para, como dice outro, acabar de bo rollo, gracias por ser capaces de non cuestionar o esencial, que é o punto que traemos á aprobación e a debate. Si podemos todos seguir coincidindo en apostar polo servicio de bombeiros, polos magníficos profesionales que temos, e podamos seguir axudando a mellorar o equipamento dos 6, pois, desde logo, eu creo que é a parte positiva ca que nos quedamos. Despois, esos pellizcos de monja, pois, señor Jorquera, é normal, cada un fai o seu xogo e vostede tamén o intenta. Vostede tamén o intenta. Pero, cando se cabrea, non lle sale tan ben. Pois non lle sale tan ben, porque vostede é constructivo e é positivo. Teña paciencia, que o 2023 está cerca. Nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Imos proceder á votación deste punto, do asunto número 3. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa ao asunto número 4, señor secretario. Asunto número 4, toma de coñecemento do informe anual de suxestións e reclamacións 2020. Asunto número 5, informe de xestión e execución dos proxectos EIDUS Coruña dictaminado na Comisión de Urbanismo e Vivenda do 11 de novembro de 2021. Procede a efectuar debate, pero non votación neste punto. Ben, pois inicia este punto coa exposición do señor Díaz Villoslada, despois haberá un debate de 3 minutos por grupo e neste punto non hai votación. Señor Díaz Villoslada, cando queira. Sí, grazas, alcaldesa. Saudar aos veciños e veciñas que nos acompañan e tamén saudar o recoñecemento que fixo na súa primeira intervención a señora Faraldo. Casi na obriga, non? Natal, de facer unha primeira consideración preliminar, aínda que o noso voceiro xa ten feito tamén, pero os señores do Partido Popular, señora Gallego, o Partido Popular en Galicia non pode falar de gobernos urbanos, non pode falar de goberno local mentras fai o que fai en Ourense. Mentres sosteñan un goberno tan caótico como ten a terceira cidade de Galicia, o Partido Popular non pode criticar, non ten prácticamente legitimidade para criticar as formas de outros gobernos e, por suposto, e moito menos do goberno local presidido pola alcaldesa da Coruña. E todo por manter a cambio a situación máis nepótica dunha das diputacións provinciais que temos en Galicia, eu diría que casi en toda España. En fin, non podemos recibir ese tipo de leccións mentres sosteñan un goberno como o do señor Jácome. Ben, indo á cuestión, o pasado pleno do 8 de xullo, con motivo da aprobación tamén dun axuste orzamentario e de modificacións contables dentro do cadro de mando que é a Estrategia Urbana da Coruña, das estrategias DUSI, acordouse neste plano precisamente dentro dunha transacción a partir dunha emenda tamén de Marea Atlántica que fora a Comisión Informativa de Urbanismo e de Vivenda a Comisión Informativa do Pleno que dictaminara e coñecera o estado de execución e de xestión do proxecto ou da estrategia DUSI Coruña e tamén que levaría ao Pleno o correspondente ditame. Celebramos, como saben, os
membros dos grupos municipais que compoñen a Comisión de Urbanismo e de Vivenda o pasado día 11 de novembro, esta comisión na que se deu conta do informe de xestión e se tomou tamén o acordo de trasladar a este pleno a situación de xestión dos fondos EIDUS Coruña financiados dentro do programa Marco 14-20 da Unión Europea en fondos FEDER. As rúas Ramón Cabanillas, Victoria Fernández de España, a Nosa Señora do Rosario, a rede de mellora de camiños escolares seguros, como se fixo tanto no CEI de Pardo Bazán, Fernández La Torre, Sanlence, Zalaeta ou Anxo da Garda, as melloras de accesibilidade ás praias de San Amaro, de Oza, de Riazor, Observatorio de Aves do Portiño, a recuperación de 19 camiños tradicionais en Feáns, en Mesoiro, en Elviña, na Silva, en Palavea, en Peñarredonda, o pabillón de José Toubes, o que era o Remanso, a contorna aquí preto do Mercado San Agustín, as actuacións que se están levando a cabo no cemiterio de San Amaro, o Xardín de San Carlos, o futuro Bosque Breogán, as obras prácticamente tamén rematadas do Mercado de Durmideiras, a conexión peonil e ciclista entre o Birloque e Pocomaco, a reurbanización, por certo, próxima da Rúa Cortaduría, as hortas urbanas no Parque Adolfo Suárez, a reurbanización da Rúa Severo Ochoa na Grela, son actuacións rematadas en execución ou de próxima iniciación xunto coa necesaria revitalización e renaturalización do tramo do paseo marítimo que está acordada nesta estratexia ou a importante renovación de todo o Parque de Bici Coruña, máis todos os programas TIC que están previstos. Todas estas actuacións responden á Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrada da Coruña, que non podemos ou non deberíamos concebir como unha estrategia dun goberno local concreto, do goberno de turno, por dicirlo de unha forma. As estrategias de cidade, dentro dos obxectivos de desenvolvemento sostible das Nacións Unidas, as estrategias urbanas dentro do que todo o proceso da xenda urbana en Europa e en España, e, por suposto, tamén na Coruña, os procesos de novas políticas urbanas que están dibuixándose de cara a apertura do novo período marco de fondos FEDER para as anualidades de 2021 a 2027 ou os fondos de reconstrucción Next Generation que están convocando diferentes axudas, son todas estrategias que, lóxicamente, deben tratar de alinearse e, como decía, de ser estrategias de cidade que deben de tratar de ir executando goberno tras goberno. Por iso, esta estrategia, que fora seleccionada en segunda convocatoria na candidatura que se presentara durante o goberno anterior, presidido pola Marea Atlántica, e que compartimos plenamente e que temos que seguir impulsando para integrala nas novas perspectivas de política urbana da Unión Europea e do Goberno central do Goberno de España, son as que están permitindo desenvolver este conxunto de actuacións. Despois de que se lanzara esta estrategia, como digo, no mandato anterior, durante este mandato houbo necesariamente que reconfigurar os distintos manuais de procedementos, os plans de comunicacións, os plans de aseguramento da calidade e incluso os plans de prevención ante riscos de fraude que, si até este momento viñan sendo voluntarios, ainda que aquí os temos incorporados, de cara á perspectiva dos novos fondos europeos, do novo período de financiamento dos novos fondos NEXT, van ser procesos necesariamente obrigados. No estado de execución actual dos fondos da Estrategia DUSI para a Coruña, EIDUS, que é a denominación ou a nomenclatura que se utiliza na Coruña, se poden diferenciar en tres ámbitos de traballo. En primeiro lugar, como sabemos, aqueles proxectos e actuacións que contan con cofinanciación directa ao 80% dos fondos FEDER e no 20% restante por parte dos fondos municipais, salvo en algúns proxectos que logo mencionarei que teñen algunha sobrefinanciación municipal para garantir unha correcta calidade dese proxecto,
Temos, en segundo lugar, un segundo paquete de actuacións, que son as que se denominan na nomenclatura de xestión dos fondos non PDI, é dicir, que non serían financiadas directamente por este plan de fondos FEDER, pero que sí que están presentadas dentro da candidatura porque responden ás diferentes estrategias EDUSI. E un terceiro ámbito de traballo que son as que chamamos as outras actuacións vencelladas, que non estaban presentadas na estrategia, que non contan con financiación directa, pero que entendemos que sí que encadran perfectamente no conxunto das estrategias ou dos eixos de traballo da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible da Coruña. Como sabemos, e como sabedes, saben os membros da corporación, o conxunto de actuacións, que basicamente son en torno a 51 actuacións, actualmente desagregadas en 74 licitacións, o cual dá mostras, a parte da propia complexidade burocrática da xestión dos fondos europeos, que é unha cuestión das que todas as cidades tratamos de que nas novas convocatorias se suavice de alguna forma, todas estas actuacións se agregan basicamente en 4 obxectivos temáticos. En primeiro lugar, o primeiro obxectivo temático é do mellora de acceso, do uso e da calidade das tecnoloxías de información e da comunicación, ao que estamos a dedicar 2,2 millóns de euros. En segundo lugar, o obxectivo temático de apoio á transición cara a unha economía de baixas emisións en carbono, políticas nas que, obviamente, teremos que intensificar os compromisos de traballo e os compromisos orzamentarios. Aquí estamos xestionando prácticamente 5 millóns de euros. O obxectivo temático seguinte, o de preservación e protección do medio e o fomento da eficiencia dos recursos, con unha dotación de 5,4 millóns de euros, e o cuarto eixo é o de fomento da inclusión social e da loita contra a pobreza, contra calquera tipo de discriminación, que é o obxectivo que recibe máis fondos, xa que está a mobilizar 5,2 millóns de euros. Como sabemos, a estrategia supón, a parte de actuacións, nas actuacións cofinanciadas cos fondos FEDER, supón un volume total inicial de 18,7 millóns de euros, pero coas maiores achegas municipais, actualmente a estrategia EDUSI da Coruña conta cun volume total de investimento de 20,7 millóns de euros. Si lle engadimos as outras actuacións contempladas na estrategia, pero sin financiación directa a FEDER, pero con outras fontes de financiamento, sumaríamos outros 35 millóns de euros. Hai unha serie de proxectos, como decía, nos que hai unha financiación municipal adicional. En este caso, por citar algúns deles, sería o de acceso peonil desde o Birloque a Pocomaco, tamén todo o sistema de ampliación de bases e de sistema de bicicletas en Bici Coruña tamén ten unha maior financiación municipal. O proxecto importante de humanización e de naturalización de paseo marítimo, basicamente no tramo que vai do dique ata pouco máis alá pasado do cemiterio de San Amaro, tamén ten maiores fondos municipais, ou tamén o que a mellora das actuacións na Rúa Severo Ochoa no Parque Empresarial da Grela, ou a rehabilitación e posta en funcionamento do Centro García Sabel. Actualmente, por dar conta a este pleno, tal e como se acordou na Comisión Informativa de Urbanismo e de Vivenda con datos de 30 de novembro, as obras finalizadas importan un total de 1.935.000 euros. As obras en execución, é dicir, en calquera fase do proceso de execución, teñen un importe actual de 7,4 millóns de euros. As que están adxudicadas de próximo inicio importan un total de 1,3 millóns de euros e, polo tanto, podemos decir que deses 20,7 millóns a 31 de decembro deste ano 21 teremos prácticamente 13 millóns en execución. Estamos no N+1, é dicir, no ano primeiro posterior ao remate do programa marco 14-20, temos ata finais do 23 para rematar todos os proxectos e todas as actuacións da estrategia EDUSI Coruña, e en ese sentido creo, e así poidemos a semana pasada nunha mesa de traballo que tivemos con outras
cidades galegas, con Pontevedra, con Lugo, etc., e tamén con responsables tanto do Ministerio de Facenda como do Ministerio de Transportes da Xenda Urbana, comprobar como estamos nun nivel de execución, eu creo que razonable, sobre todo se miramos os niveis de execución de outras cidades, incluso que obtiveron fondos EDUSI en primeira convocatoria, pero isto non nos pode facer entrar en ningún tipo de relax a hora de xestionar fondos, sino todo o contrario. Temos que exprintar na xestión dos fondos e, en este sentido, eu creo que tamén os traballos que está a desenvolver dentro dese proceso de participación externa o Grupo de Acción Urbana, do que forman parte diferentes axentes sociais e económicos e que preside a nosa Concelleira de Benestar Social e de Participación, está sendo capaz de dar un impulso importante a este proxecto. Hai unha serie de principios que eu creo que son relevantes, que estamos tratando de verificar en cada unha das actuacións, principios que van máis alá incluso dos que inicialmente estaban previstos na propia estrategia, e de que tratan precisamente de garantir dunha forma transversal que precisamente esas políticas urbanas que se trazan desde os fondos por parte da Comisión Europea queden garantidos. Son principios como da accesibilidade, esa accesibilidade que ten tres lecturas: accesibilidade física, accesibilidade de acceso aos servicios públicos e incluso accesibilidade en termos de diseño universal. Outro principio que hai que verificar en cada unha das actuacións son en que medida as actuacións inciden ou mitigan o cambio climático, tamén os parámetros de economía circular, en que medida tamén estas estrategias teñen un componente metropolitano e de innovación e en que medida estas estrategias tamén inciden cada día máis en políticas de transparencia. Hai un principio que tratamos de verificar, pero que está sendo realmente complicado, e así o temos explicado tanto a nivel técnico como nas comisións correspondentes, que o de en que medida as actuacións inciden en elementos demográficos. Eu creo que, e hai que recoñecer, e quero recoñecer de unha forma expresa todo o traballo que ven desenvolvendo o equipo técnico do Concello, xestor da estrategia DUSI, que a información na web de IDUS Coruña ten un nivel de información e de transparencia, eu creo que importante. En ese sentido, calquera persoa pode acceder a toda a información de calquera das actuacións, calquera persoa pode acceder casi en tempo real ao mapa de actuacións que se está desenvolvendo, e en este sentido tamén eu creo que é relevante, ainda que ten unha carga burocrática a veces excesivamente pesada, e o sabemos, como os plans de aseguramento de calidade e como todos os procesos de avaliación de risco de fraude introducen elementos que garanten unha xestión acorde cos compromisos que o anterior goberno da cidade de María Atlántica e o actual goberno municipal do Partido Socialista están asumindo de cara á Comisión Europea, de cara aos fondos FEDER, porque, ademais, evidentemente, ten que ser así na medida en que os procesos de auditoría son intensos e necesitamos, efectivamente, que se autoricen todas as actuacións á hora de poder recibir ese 80% de cada unha das que se vayan executando. Por iso, remato, creo que é relevante que este pleno coñeza o estado de execución da estrategia EDUSI Coruña, sobre todo pensando en que temos que avanzar no aliñamento cos procesos de axenda urbana e de cara ao novo período marco de financiación das políticas urbanas da Unión Europea. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Iniciamos o debate de 3 minutos, señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Sendo como é unha revisión da folla de implementación da estrategia DUSI e non habendo debate sobre a mesma, o único que quedaría lembrar é que no seu momento foi produto de consenso e aprobada por unanimidade neste mesmo pleno, sendo o seu obxectivo principal a mobilidade sostible da cidade, principio que entendemos debe seguir sendo o núcleo das actuacións que se den no seu ámbito. Os tempos da propia pandemia, unha das lecciones que deixan é a importancia, maior se cabe tras os efectos da mesma, da mobilidade sostible,
dos desplazamentos de forma segura polos espazos públicos, recuperándoos para as persoas peonís, fixando criterios de seguridade, confort e accesibilidade. Ademais da insistencia na ampliación de zonas verdes máis ecolóxicas e amables para a veciñanza. Só quedaría suliñar a necesidade de axilizar os procesos de execución que posiblemente puderan ser máis rápidos que os que se manexan, o cual é importante polas repercusións económicas e no tecido económico da propia cidade. E unha cuestión que nos parece salientable é a participación da cidadanía, articulada a través dun modelo de participación externa que regula as relacións coa cidadanía e os seus órganos de representación, mediante un modelo de relación entre o Concello e os axentes sociais e económicos da cidade. Compre ser moi exixentes neste punto e garantizar o seu cumprimento por mor da máxima transparencia que cabe de esperar, así como por mor de implicar a veciñanza nestes procesos. Neste punto, se ben é certo que tamén existe un mapa de obras que permite ver e coñecer as execucións das actuacións, como ben recordaba o concelleiro na súa intervención, non debemos esquecer que é unha ferramenta que, por diferentes motivos, non é ampliamente utilizada, polo cual non deben abandonarse outros medios de información a fin de chegar a maior difusión posible. Dito isto, toca agradecer o traballo feito e o informe presentado. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, o seu turno. Grazas. Como se ven de decir, a estrategia Eidus Coruña foi o resultado dun proceso participativo que culminou coa súa aprobación unánime polo Pleno do Concello. Estamos a falar de aspectos básicos para a definición do modelo de futuro da nosa cidade, en cuestións tan relevantes como o medio ambiente, a mobilidade, a integración social ou as tecnoloxías da información e comunicación. Por iso coincidimos en que debe de haber ámbitos de información e participación abertos a todos os grupos a hora de facer seguimento do desenvolvemento desta estrategia. Parécenos ben, por tanto, que se acordase que a Comisión Informativa de Urbanismo actuase como comisión especial a estes efectos, reuníndose con tal propósito cando menos 2 veces ao ano, e que os correspondentes informes de xestión se leven a pleno para o seu coñecemento e debate, como acontece hoxe. Polo demais, agradecemos a información tan detallada que se nos proporcionou en comisión sobre o estado de xestión e execución dos proxectos, tanto por parte do concelleiro como por parte do señor Xosé Manuel Peña. Parécenos, ademais, moi útil que na web se poida seguir de xeito detallado o estado das distintas actuacións, e non dubidamos do grande traballo que está facendo o equipo EDUSI para a xestión da estrategia. Pero, pese a iso, permítame que lance unha advertencia. Fican só 2 anos para que todas as liñas de actuación e as operacións que delas se derivan estean executadas, e por moito que vostede acaba de afirmar que o grau de execución é razoável, o certo é que a porcentaxe executada ou axudicada representa aínda unha pequena parte do total. Un dato preocupante se temos en conta a enorme complexidade do proceso no relativo á aprobación das operacións, o sistema de auditoría das xustificacións de gasto até a avaliación final, os requisitos para a súa certificación. Como dixemos en comisión, o BNG, como non podía ser de outro xeito, partidario da transparencia, do control do uso que se fai dos recursos públicos, mas iso debería de ser compatível co establecemento de mecanismos máis áxiles en vez dun procedimento tan protocolarizado e burocrático que consume inxente cantidade de tempo e enerxías e retrasa enormemente o proceso. Pero, ademais, que a porcentaxe executada ou adxudicada represente aínda unha pequena parte do total é tamén preocupante por outro motivo. Moitas das actuacións pendientes, como é evidente, necesitan de dotación orzamentaria e, como dixemos antes, estamos a 2 de decembro e de 2 orzamentos de 2022 seguimos sin saber nada, aínda que para subsanalo o Goberno municipal segue recurrindo ao parcho continuo e mañá haberá un pleno extraordinario para, entre outros asuntos, aprobar un modificativo que contempla o financiamento de algúns dos proxectos EUDUS. Por iso, agardo que o optimismo que se nos transmitiu na comisión sobre o cumprimento dos obxectivos teña unha base real e que no que resta de mandato se lle dea o impulso que necesita a execución dos proxectos Eidus Coruña. E pola miña banda, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez.
Sí, grazas, señora Rei. Vou facer algo pouco habitual neste salón de plenos. En primeiro lugar, agradecer ao concelleiro Díaz Villoslada a exposición, que coincide no substancial coa do pasado 11 de novembro na comisión, que se fixo, como lembrarán todos e todas, a instancias da Marea Atlántica. En segundo lugar, felicitar a todo o equipo técnico que traballa en torno á estrategia EIDUS, e moi especialmente a José Manuel Peña. Creo, na nosa humilde opinión, é unha persoa decisiva en todo este proxecto. E, en terceiro lugar, e isto quizáis sexa o menos habitual, transmitirlle ao goberno local os nosos mellores desexos. Explícome. Nada nos gustaría máis, nada lle gustaría máis a Marea Atlántica que a estrategia EIDUS Coruña se executase ao 100% nos 2 anos que quedan para que remate o período previsto pola Unión Europea. Sobre EIDUS Coruña dinse moitas cousas, case nunca as importantes. Creo que boa parte do repertorio de, teño que decirlo así, tonterías e barbaridades coas que diría que a oposición ao completo adornou a primeira etapa da Marea Atlántica no goberno desta cidade, se fixo presente, se fixo patente tamén no debate, por chamarlle de alguma maneira, sendo xenerosos, sobre esta estrategia. É curioso que se apliquen esas tonterías, esas barbaridades a un proxecto que non só supuxo e supón 15 millóns de euros de recursos externos para investir na cidade, sino algo aínda máis importante, que é poñer as bases para un cambio de modelo de cidade. E debo decir que isto, poñer as bases para un cambio de modelo de cidade, é algo que non conseguiron facer nin o bipartito, nin o goberno do Partido Popular, en ambos os 2 casos, con senllas maiorías absolutas. E ese é o valor de EIDUS Coruña, e hoxe me gustaría destacalo. Creo que o valor desta estrategia non se esgota nos 15 millóns de euros obtidos, que, como xa adiantaba o concelleiro na súa intervención, son os que explican, están a facer posible boa parte das intervencións que se fixeron no pasado recente, que se están a facer e que se van facer na cidade, humanización, hortas urbanas, restauración de parques e xardíns, bosques, etc., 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 etc. Creo que tampouco o valor desta estrategia se esgota nos 52 millóns que sumaba a estrategia completa, que non era únicamente unha declaración de intencións ou un esforzo de aliñamento de políticas públicas en torno a unha estrategia, sino que tamén foi unha ferramenta para obter millonarios recursos tamén procedentes do Fondo Social Europeo. Creo que o valor da EIDUS Coruña ten máis que ver coa reflexión sobre o modelo de cidade, coas prioridades que se definen, cos principios transversais, que son aqueles, ademais, específicos da EIDUS Coruña, que non veñen obrigados, digamos, polo marco das políticas urbanas impulsadas polas institucións europeas, e tamén o seu carácter pioneiro, porque esta estrategia, a diferencia doutras, está pensada como cabeza de ponte para chegar a unha axenda urbana, proceso de reflexión no que a Coruña tamén foi pioneira, que se está a demorar. Creo que cando as tonterías e as barbaridades que se din sobre EIDUS Coruña deixan ver o bosque, hai que recoñecer a aportación, a contribución da Marea Atlántica ao cambio de modelo de cidade da Coruña e o esforzo que seguramente non lle tería gustado ter que facer ao actual goberno de nun tempo récord cambiar radicalmente unha estrategia deseñada polo Partido Popular para encamiñar o que hoxe coñecemos como EIDUS Coruña. Ese servizo a esta cidade fíxollo a Marea Atlántica. As tonterías e as barbaridades que se dixeron e aínda se din sobre EIDUS Coruña vanse esquecer, como se esqueceron os fondos que o Partido Popular destinou a Smart City ou a Estrategia Coruña Futura. Iso sí que era unha tomadura de pelo, señora Gallego. Iso sí que era unha tomadura de pelo, señora Gallego. Todas as tonterías e as barbaridades se van a esquecer, pero as transformacións impulsadas, deseñadas e financiadas na Estrategia EIDUS Coruña van quedar aí fora, ao servizo da cidadanía, que é a súa misión principal, e van quedar tamén neste grupo, na Marea Atlántica, como unha motivación para seguir pelexando por unha cidade próxima, xusta, verde e democrática, e que ese horizonte, esa cidade xusta, próxima, verde e democrática, siga vivo e se amplíe, é a razón de ser
deste grupo, da Marea Atlántica, deste proxecto político, de quen o representa, esteamos onde esteamos o día de mañá. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos os membros da Corporación Municipal e a todas as persoas que nos siguen neste pleno. A estrategia EIDUS para a cidade da Coruña iniciouse entre os anos 2015 e 2016 pola corporación anterior. Como xa sabemos, non resultou seleccionada nesa primeira convocatoria de 2015, a pesar das advertencias que nese momento trasladáronse ao anterior equipo de goberno, para que rectificase a proposta polos múltiples fallos que detectáramos e que se negaron a corrixir. Tivemos que esperar a segunda convocatoria de acceso a estes fondos europeos e nesta ocasión sé que a cidade poide optar á adxudicación de 15 millóns deses fondos. Efectivamente, señor Martínez, foron incapaces de xestionar e de executar no seu mandato casi prácticamente ningún dos proxectos que habían presentado esa convocatoria. Precisamente por eso ahora a corporación actual está executando e está facendo o traballo que vostedes non lograron facer. Estes proxectos son financiados, como todos sabemos, cunhas porcentaxes que corresponden o 20% ao Concello e o 80% restante pola UE a través dos fondos FEDER. Quedan apenas 2 anos, ata o 31 de decembro de 2023, para abonar e certificar a totalidade dos proxectos EIDUS. No que se refire á estrategia EIDUS Coruña, confinanciada por eses fondos FEDER, e o Concello da Coruña, o importe total ascende a cantidade de 18.750.000 euros, aínda que o Concello comprometeuse a aumentar a chega municipal ata os 20.760.000. Divídese a execución, como xa se dixo, desta estrategia en 51 actuacións que teñen que ver coa mobilidade, a transformación dos espacios urbanos, a eficiencia enerxética e os proxectos digitais, dos cales podemos compartir máis ou menos algunha desas propostas. Pero o certo é que desas 51 actuacións, 27 pódese considerar que comenzaron a súa execución, pero as restantes 24 acumulan un atraso máis que notable, o cal é máis que preocupante debido a que dispoñen deses 2 anos restantes de prórroga para tramitarse e rematarse. O certo é que a data de hoxe, deses 20,76 millóns de euros comprometidos para eses investimentos, constátase a baixa execución dos fondos EIDUS, de que dispón o Goberno municipal, que alcanza só o 10% nestes 4 anos transcorridos desde o 2018. É dicir, en cifras, só se certificaron 2,11 millóns de euros segundo os datos achegados na Comisión de Seguimento da Estrategia Municipal. Nestes momentos atópanse tan só executados 8 proxectos desa estrategia EIDUS. E chama a atención que un deles, que é a suministración de bicicletas e novas estacións de uso público, vai a sufrir un novo atraso de 3 meses, aínda cando a empresa adxudicataria presentou unha rebaixa de 46 días sobre o plazo previsto na licitación. Entendemos que estes investimentos levan aparelladas plans de información, publicidade e comunicación, actuacións definidas como boas prácticas. O que chama máis atención é que nestes momentos desa partida xa se executou o 34% da mesma, é dicir, máis do triple en publicidade que en investimentos. Por tanto, desde o noso grupo municipal animámoslles a que axilicen a execución dos fondos, a que se poñan as pilas e traballen para que sexan adxudicados, executados e certificados dentro do prazo comprometido antes do decembro de 2023. E non podo resistirme a facer un pequeno comentario, señor Laje. Efectivamente, ustedes gobernan en moitas cidades, en moitos povos de Galicia, o que non di é como gobernan, sin ganar prácticamente en ninguna desos povos e cidades na que gobernan. Me resulta tamén curioso que o señor Villoslada, eu vexo unha segunda intención, comente o tema de Ourense, cando pode preguntarlle a vostede, señor Laje, que conoce tamén o que pasa en Ourense, sobre todo na Diputación. O sea, non sei por que nos pregunta a nós. Pero podía haber elegido outro ayuntamiento, outro concello, como, por exemplo, Ferrol. Pues dígame como gobernan vostedes en Ferrol. Quen foi a lista máis votada e como pasa en outros ayuntamentos, como pode ser incluso Lugo. Entón, menos lobos, porque cada un goberna como pode, pero moitas veces sin ganar as eleccións. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Esqueceuse do Concello de Madrid. Señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Gobernamos en moitas cidades, señor Deus, en termos democráticos, creo. Que decir, son as reglas do xogo democráticas. Bueno, pois, excusatio non petita,
Accusatio manifesta. Ben, brevemente, porque creo que tivemos a ocasión de analizar polo miúdo a información de xestión da estrategia DUSI da Coruña na comisión. Aí eu creo que está toda a información. Pode haber moita máis información, excepto, como decía o señor Jorquera, que a veces hai pode parecer incluso un exceso a veces de información, pero os procesos de xestión dos fondos europeos teñen esta complexidade, teñen esta carga burocrática que a veces consume, e é certo, demasiados recursos, teñen ese principio de xestión, de separacións de funcións que a veces obligan a duplicar unidades, tanto nas unidades xestoras como nos organismos intermedios. Entón, ten esa carga complexa. Señora Faraldo, agradecer as palabras. Temos que intensificar, evidentemente, os procesos de participación, porque, ademais, así está requerido por parte dos fondos, tanto no conxunto da estrategia como en cada unha das actuacións. E de incrementar, se se pode máis, porque eu creo que hai un nivel de transparencia alto, pero traballamos cada día porque o nivel de transparencia da xestión dos fondos é importante. Respecto de porcentaxes, señor Jorquera, temos, frente a moitas outras cidades, prácticamente o 100% das operacións autorizadas, o cual parece pouco, pero en termos de xestión de fondos DUSI a nivel de toda España é un dato importante. E podemos decir que temos prácticamente un 65%, señor Deus, en fase a 31 de decembro de adxudicación, aparte dos fondos que evidentemente xa están certificados en obra, se son obras, e fondos que están enviados ao Ministerio para solicitar os pagos correspondentes. Hai moito traballo por diante, efectivamente hai que acelerar o proceso, podemos tratar de mellorar a información, pero, como decía o señor Martínez, máis alá dos números, dos pequenos números, porque igual 18 ou 20 millóns no conxunto do orzamento, igual non é tanto para un período de tempo. Eu creo que o que importa aquí é o modelo do que se está a traballar. Estamos asistindo a un proceso en toda Europa con motivo do reto climático acelerado polos procesos da COVID-19, a un proceso de cambio casi de paradigma no que son os modelos urbanos de cara a modelos urbanos máis sostibles. E as estrategias DUSI e as estrategias da xenda urbana están establecendo un camiño dentro dese novo paradigma de cara a levar adiante procesos urbanos, políticas urbanas, urbanísticas, medioambientais, sociais, tecnolóxicas, porque non podemos esquecer que en ese novo paradigma a tecnoloxía ten moito que ver, pero a tecnoloxía tamén ten que funcionar como palanca de integración, non como fenda digital. E, en ese sentido, os procesos, eu diría, como dicía tamén o señor Martínez, que é máis importante quedarse co bosque, non? Que con cada un das árbores que supoñen estas importantes cada unha das actuacións. Temos un reto climático que está aí, as conclusións da COP26 poden ser máis ou menos ambiciosas, pero están aí, e camiñemos de cara a cidades neutras en 2050. Ese é un reto importante, e incluso ese reto importante está establecendo como os importes dos fondos FEDER para políticas urbanas para o novo período marco van crecer dunha forma moi significativa. Eu creo que, para rematar, que a Coruña, a cidade de Coruña, a administración municipal ten unha longa tradición na xestión de fondos europeos. Lembramos aqueles procesos Urban, lembramos como o Fórum, que naceu en fondos europeos, fixo unha certa transformación importante do ámbito. Agora, que tamén naceu na xestión de fondos europeos, implica unha transformación importante de ámbitos, e casi quedémonos coa idea de que temos que aliñar as estrategias urbanas. Coruña ten esa tradición, podemos facelo mellor ou peor uns gobernos e outros, pero en ese sentido creo que dentro desa boa tradición de xestión de fondos europeos temos que seguir mellorando a maquinaria de xestión, por suposto, para ser capaces de captar fondos que, por certo, señor Jorquera, están asegurados porque se trata de financiamento afectado, polo tanto, aínda a pesar de prórrogas, ese financiamento afectado está asegurado en cada exercicio económico, e en ese sentido, bueno, pues único, para rematar, emplazar a este pleno a que teremos unha nova sesión no seguinte
semestre do vindeiro ano para explicar un pouco o estado de execución desta estrategia que, como creo que é importante quedarnos coa idea de que máis alá dos números pequenos se trata de un cambio de modelo importante. Máis nada, gracias. Moitas grazas a todos polo debate. O asunto 6 se retira da orde do día. Asunto 7, señor secretario. Asunto número 7, aprobación inicial da Ordenanza de Conservación e Rehabilitación de Inmobles. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Villoslada, para a exposición inicial. Despois haberá unha quenda de 5 minutos por grupo. Sí, gracias, señora alcaldesa. De novo, hoxe coa presentación desta proposta para a aprobación inicial desta nova ordenanza de conservación da edificación e de rehabilitación, estamos, desde o Goberno municipal, eu creo que dando un paso máis no impulso do que son as políticas municipais en materia de rehabilitación, de necesaria rehabilitación e de necesaria conservación da edificación. En primeiro lugar, porque estamos tratando de completar un novo marco normativo no conxunto das ordenanzas municipais nesta materia. Como sabemos, durante o ano 2020 aprobamos neste pleno a nova ordenanza que regulaba o sistema de axudas á rehabilitación e hoxe traemos ao pleno esta segunda parte, por decirlo de unha forma, de ordenanza municipal para regular o que todos os mecanismos que aseguren o fomento da rehabilitación e as obrigas de conservación da edificación. A convocatoria, conforme a anterior ordenanza que relataba das axudas para a rehabilitación por importe de 2,6 millóns de euros, nas que recibimos 400 solicitudes, por un importe total recibido, sin presuizo das solicitudes que podan ser aceptadas ou non, recibironse solicitudes por un importe total de 29 millóns de euros na cidade. A recente convocatoria desde a Xunta de Goberno Local das necesarias partidas que había que realizar dentro do Plan Estatal de Vivenda nas áreas de rehabilitación do Ventorrillo para as casas de Franco, Labañou para o Grupo de María Pita e da oitava fase de Peixaría e de Cidade Bella por 1,3 millóns de euros é outro feito relevante en estas políticas de intensificación das medidas de rehabilitación e conservación da edificación. O traballo conxunto coa Xunta de Galicia, co Instituto Galego de Vivenda Solo, no plan Resurbe, nos ámbitos identificados. En Resurbe tamén é outro chanzo importante para traballar nestas políticas. Os traballos que estamos tamén desenvolvendo dentro que é a Mesa de Desenvolvemento Urbano Sostible cos diferentes operadores do sector que implican unha mellora progresiva na clarificación daqueles parámetros urbanísticos que podan ter dúdas de interpretación tanto no ámbito do PEPRI como do ámbito do Plan Xeral ou a publicación ahora sistemática dos diferentes acordos da Comisión que informa do PEPRI para coñecer os seus pronunciamentos, son todas, eu creo que, medidas encamiñadas a impulsar de unha forma importantísima porque é fundamental as medidas de rehabilitación e asegurar as obrigas de conservación da edificación. É certo que, ademais, estamos ante retos importantes en canto a financiamento porque os fondos Next Generation en materia de rehabilitación, sobre todo desde a perspectiva de eficiencia enerxética, da accesibilidade, pero tamén desde a perspectiva da regeneración urbana, van supoñer unha posibilidade importante e canto mellor teñamos establecidos os mecanismos para poder concurrir a estas candidaturas, pois mellor para a cidade. E dentro de todo este traballo, teño que recoñecer que o estamos traballando como tivemos ocasión de comentar en un pleno anterior, de cara a poder poñer en marcha un importantísimo, creo que tamén dentro deste ámbito de traballo, plan municipal pola vivenda para asegurar o dereito á vivenda que estamos a traballar tamén co Grupo Municipal de Marea Atlántica e co que pensamos que coa incorporación de todas as aportacións que se podan facer será un fito importante de cara ao aseguramento dese dereito fundamental. Ben, eu quería comentar dúas, tres cuestións relativas a esta nova ordenanza, que é unha ordenanza que vai sustituir o vixente texto refundido
que estaba publicado en 2011. Sabemos que unha primeira parte dese texto refundido xa está derogada por esa nova ordenanza que comentaba de regulación das axudas de rehabilitación, e esta segunda parte, esta segunda ordenanza, pois completaría a modificación do marco normativo municipal. Houve unha serie de modificacións que están relatadas nos antecedentes, pero quedaríame agora coa necesidade de darlle desenvolvemento regulamentario a nivel municipal tanto a Lei 1/2019 do Parlamento de Galicia de Rehabilitación, de Rexeneración e Renovación Urbana, na medida en que despois tivo un desenvolvemento regulamentario co decreto 61/2021 que se aprobou este pasado mes de maio e que ahora nos permite, por fin, poder impulsar esta ordenanza. Sabíamos, ademais, que tiñamos un problema importante en toda Galicia e é que desde que a Lei do Solo de Galicia de 2016 derogara aquel artigo 200 da LOUGA, da Lei Urbanística de Galicia do ano 2002, realmente había un baleiro normativo importantísimo na materia que moitas cidades, moitos concellos trataban de suplir con normativa estatal que fora logo declarada inconstitucional en dúas sentencias polo Alto Tribunal en 2016 e en 2017, e iso significaba que en Galicia levábamos prácticamente 5 anos hasta a aprobación da lei das chamadas 3Rs en 2019 sin capacidade de xestionar os informes as inspeccións técnicas de edificación. A nova regulación da inspección de avaliación da edificación, como se chama agora este instrumento na nova normativa autonómica, pon de manifesto tanto as dificultades que supuxo estar durante, como digo, 5 anos en Galicia sin base legal autonómica para exixir o deber de inspección periódica de edificios, co conseguinte incremento do estado de deterioración do que é parque inmobiliario das cidades, como a necesidade inmediata de pasar a exercer a nova competencia, que é o que queremos facer a partir desta ordenanza, de velar pola presentación dos informes de avaliación de edificios. Temos, por suposto, con este novo marco normativo que dotar de seguridade o sector e diría que os obxectivos principais desta nova ordenanza, que parte evidentemente do marco normativo autonómico, son basicamente axilizar a tramitación dos procedementos, precisar toda a documentación que se require e incorporar procesos de administración electrónica pendientes, deslindar, e isto é importante, os asuntos que son de competencia pública municipal dos que son asuntos que deben circunscribirse a vía xurisdiccional civil, adaptar os supostos legais de ruína á normativa en vigor, simplificar e regular os supostos de execución subsidiaria por razóns de urxencia e precisar e desenvolver todas as cuestións que o novo decreto de informe de avaliación de edificios aprobado pola Xunta de Galicia en maio en sustitución do que eran os ITES permite para desenvolver por parte da Administración Municipal. Como saben os compoñentes da Comisión Informativa de Urbanismo e de Vivenda, no que se dictaminou tamén este proxecto de ordenanza para esta proposta de aprobación inicial, someteuse a necesaria consulta pública no mes de xuño deste ano, recibiu os necesarios informes xurídicos e foi aprobada o proxecto na pasada Xunta de Goberno Local do día 24 de novembro. Para rematar, quero suliñar que podemos dar un dato, eu creo que relevante, a efectos de ITE ou a efectos da nova inspección de avaliación de edificios e conforme o período de aplicación que inicialmente tiña previsto a Xunta de Galicia no seu decreto. Temos que ter en conta que na cidade da Coruña temos 2018 inmobles catalogados, 1118 no ámbito PEPRI e 900 no ámbito do Plan Xeral, e temos inmobles de máis de 50 anos que tamén terán que superar os informes de avaliación de edificios en torno 8.120 durante este ano 2021, aos cales se sumarán outros 5.300 nos sucesivos anos. Por iso nós, e remato con esta última referencia, durante o mes de xullo
a partir de analizar as disposicións transitorias do decreto autonómico, lle formulamos a Xunta de Galicia, nós e outros operadores do sector, como os asentes da propiedade inmobiliaria, como os xestores administrativos, a absoluta necesidade de establecer un calendario máis asumible de aplicación das obrigas de avaliación dos edificios, dado o número de edificios, tanto catalogados como de máis de 50 anos, que tiñamos establecidas. Por iso, e eu creo que é unha boa noticia, porque ademais eu creo que non quedaba máis remedio, a Xunta de Galicia ven de anunciar que abre unha consulta pública para facer unha necesaria modificación do decreto que aprobou en maio e así poder establecer un calendario máis asequible tanto para os propios concellos como para o conxunto de comunidades de veciños que teñen que superar todos os procesos de avaliación de edificación. Mais nada por agora, calquera outra cuestión, pois na quenda seguinte teremos oportunidade de clarificar. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Señora Faraldo, seu turno. Grazas, señora alcaldesa. É unha evidencia a necesidade da nosa cidade de rehabilitación e conservación dos inmobles. O propio concelleiro acaba de facer un percorrido. Podemos pasear pola cidade bella, Pescadería, Orzán, por poñer algúns exemplos, con moitos inmobles en estado de abandono, envellecemento e perigo incluso de centrificación. Temos tamén o caso das casas sociais do Ventorrillo, mal chamadas casas de Franco, ou o grupo de María Pita, en Labañou, castigadas desde fai décadas con humidades atroces e cuya veciñanza espera con certo resquemor as axudas públicas para a súa rehabilitación. Lembrar o caso tan traído do barrio das Flores, insisto, só por poñer algúns exemplos. O que fai esta ordenanza que hoxe se presenta para a súa aprobación inicial é, adaptándose á normativa vixente, introducir as medidas reflexadas nesa normativa superior, o que nos parece moi positivo. Unha ordenanza do 2011, ademais, que só foi modificada de forma puntual no 2017 e no 2018 para regular as axudas de rehabilitación e para fomentar as obras de accesibilidade e soterramento de cableado, e que, polo tanto, precisaba unha readaptación ás novas normativas e acceso a novos programas. O máis alentable é, probablemente, e ao noso parecer, o tema das expropiacións, as que se pode chegar unha vez que se consuman todos os procedementos previos, cando os e as propietarias non se fagan cargo dos seus bens no seu deber de conservación. Consideramos que esta é unha ordenanza importante a fin de favorecer a rexeneración urbana, os tecidos urbanos, rehabilitar e recuperar o construído como medida tamén para evitar consumir novo solo e urbanizar novas zonas da cidade coas repercusións ecolóxicas e medioambientais na súa maior parte con impacto negativo. Esta ordenanza e o seu impulso, cunha labor de seguimento da situación dos inmobles, nos parece relevante e por iso non nos queda máis que votar a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O BNG congratúlase de que se someta a aprobación inicial esta ordenanza de conservación e rehabilitación de inmobles. Como se ven de explicar, esta ordenanza cubre un baleiro despois dos distintos cambios normativos, adaptándose ás modificacións da Lei do Solo de Galiza e do decreto que aproba o seu regulamento de desenvolvemento e adaptándose tamén á Lei de Rehabilitación e de Rexeneración e Renovación Urbanas de Galicia e os decretos que desenvolven. E complementa, ademais, a ordenanza anterior, desenvolvendo, sobre todo, as cuestións en materia de conservación. Mas, sobre todo, nos congratulamos de que se someta a aprobación esta nova ordenanza porque é unha ferramenta necesaria para evitar a proliferación de soares abandonados, edificios en ruínas, e para protexer o patrimonio, dando así resposta a un problema real da nosa cidade. Na Coruña hai numerosos edificios en ruína, algúns deles en plena zona histórica, como é o caso da Pescaría e o Orzán, degradando áreas da nosa cidade de grande valor patrimonial. De acordo cos datos dun estudo de 2018 impulsado pola UDC, na nosa cidade existen 460 edificios abandonados e 188 deles nun estado prácticamente ruinoso. 77 dos cales están declarados a día de hoxe formalmente como ruínas. Outros estudos, publicados en 2019,
apuntan a que máis do 20% dos inmóveis úteis na Coruña e na súa contorna están baleiros e unha parte importante deles están nunha situación de abandono. O estado de abandono de algúns edificios non só degrada o noso patrimonio e a nosa paisaxe urbana. Moitos destes edificios son, ademais, un foco de sucidade e mesmo representan un problema de seguridade. Un exemplo recente témolo nos desprendimentos dun edificio na rúa Santa Lucía. Unha situación que motivou a presentación dunha iniciativa do BNG no que demandábamos ao Goberno municipal que se actualizase o inventario de edificios e soares abandonados, houvese un plan específico para os edificios en ruína e se intensificasen as medidas de inspección e sanción, recorrindo, en última instancia, se for necesario, a expropiación, medidas en grande medida coincidentes cas que se contemplan nesta ordenanza. Os barrios da nosa cidade tamén están cheos de soares en estado de abandono, é algo que calquera veciña e veciño pode constatar, e aparte do impacto urbanístico destes soares, moitos deles son focos de sucidade e insalubridade que é necesario atallar. No Castrillón, onde vivo, sin ir máis lonxe, temos algúns soares destas características que son usados como refuxio para o tráfico e consumo de drogas e que mesmo poden acabar creando un problema de convivencia veciñal. Por iso, o BNG ten demandado en moitas ocasións solucións incluso alén do que se contempla nesta ordenanza, negociando, por exemplo, cos propietarios a cesión de soares, mentre non se edifique, para darlles usos alternativos en beneficio de veciñas e veciños. Moitos deles poderían ser aparcadoiro ou poderían acondicionarse para crear pequenas zonas verdes, instalar pistas deportivas ou crear áreas de estancia e convivencia veciñal, mas en calquera caso, o Concello ten que actuar cando os propietarios incumplan o deber de garantir a adecuada conservación de soares e edificios. Parécenos positivo que haxa un rexistro de soares para levar un control, parécenos positivo que o Concello, aparte de inspeccionar, requerir e sancionar, actúe de oficio, reservando esa potestade de executar subsidiariamente as obras de conservación necesarias e que o propietario se faga cargo do custo. E nos casos máis graves, reservándose tamén a posibilidade de aplicar un réxime de venta forzosa ou de expropiación, cando se incumpla a obrigación de edificar ou se falte a función social da propiedade. Porque nos parecen mudanzas necesarias e positivas, imos votar a favor, pero quero rematar con unha reflexión. Non abonda con crear a ferramenta, hai que utilizala, porque xa existían ferramentas para actuar e, dende o noso punto de vista, non se estaba facendo coa dilixencia que sería necesaria. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora alcaldesa. Creo que non revelo ningún segredo se digo que é na política urbanística onde radican algunhas das nosas principais diferenzas co Partido Socialista e creo que tampouco descubro nada se digo que esas diferenzas se fundamentan no que foi o proxecto histórico do Partido Socialista na cidade. Dito isto, querería ser ponderado por unha vez. Neste mandato hai luces e sombras a este respecto. Creo que nos detectamos sinais de inercia ou de restauración do vello, esas son as sombras, pero tamén luces, indicios dunha certa mudanza, cando menos dunha reflexión autocrítica sobre as políticas urbanísticas do pasado. E nesas luces, e eu sei que o señor Villoslada non o vai recoñecer públicamente, e eu tampouco espero que o recoñeza públicamente, hai unha constante, que é a Marea Atlántica. Sexa a herdanza da Marea Atlántica, sexan as propostas da Marea Atlántica, sexan os votos da Marea Atlántica. Pero é un feito que se hai unha forza política imprescindible para deixar atrás para sempre as políticas urbanísticas que nos deron trofeos como o Conde de Fenosa ou Someso, esa é a Marea Atlántica. Levamos tempo pedindolle ao Goberno municipal un esforzo neste sentido, un esforzo de diálogo, sen medo, un diálogo a fondo perdido en materia urbanística, porque sabemos que é moi difícil que nos vayamos poñer de acordo nalgúns problemas rodantes que esta cidade ten sobre a mesa herdados de decisións erróneas dende hai moito tempo,
Bueno, poderíamos poñernos de acordo, pero para eso hai que tomar decisións radicais. Sabemos todos e todas a que me estou a referir. Pero tamén sabemos que hai que facer ese esforzo porque non hai alternativa e eu diría que non vai haber alternativa a ese diálogo sen medo e a fondo perdido. Esta ordenanza de conservación e rehabilitación de inmobles é produto dese esforzo de diálogo entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista. Votamos a favor, votaremos a favor porque inclúe algunhas das nosas achegas, polo visto as únicas, porque hoxe aquí non hai emendas á aprobación inicial da ordenanza. Destacarei 3 desas aportacións. Introducimos diversas medidas para que o Concello poida actuar de oficio no caso de abandono dun inmoble, protexelo en caso de que a persoa ou entidade propietaria non se faga cargo da súa rehabilitación, evitando así innecesarias declaracións de ruína. Regulamos a potestade do Concello para executar subsidiariamente as obras ou traballos necesarios para a conservación de edificios, de cuxos custos deberá facerse cargo a propiedade. Nos casos máis graves será posible aplicar o réxime de venda forzosa ou expropiación cando se incumpra a obriga de edificar ou se falte a función social da propiedade. E, por último, engadimos o compromiso de manter o Rexistro Municipal de Soares, como fixeron outros concellos, caso de Santiago de Compostela ou Vigo, unha ferramenta para levar o control dos terreos nos que se incumpra o deber de edificar e de aqueles edificios que incumpran o deber de conservación sobre os que logo aplicar as medidas necesarias. Eu son consciente de que este acordo, en liña do que dicía ao comezo, é un acordo humilde, un acordo cativo. O extraordinario sería máis ben que o Partido Socialista e a Marea Atlántica non fosen quen de poñerse de acordo para aprobar inicialmente unha ordenanza de conservación e rehabilitación de inmobles. Sabendo que é un acordo cativo, humilde, quero enfatizalo e quero agradecer a boa disposición do Goberno, do Conselleiro de Urbanismo, porque non é, ou me gustaría pensar que non é un acordo illado, senón que forma parte dun contexto máis amplo e porque confío en que ese contexto, ese diálogo, ese esforzo, se traduza a curtísimo prazo en acordos máis ambiciosos e máis importantes relacionados con retos, desafíos que ten esta cidade en materia de dereito á vivenda. E eu espero que pronto poidamos formalizar un acordo que permita non só impulsar un plan social polo dereito á vivenda nesta cidade, como levamos meses reclamando e que vai ser especialmente importante para aproveitar as parcas capacidades que a Lei de Vivenda en tramitación no Congreso dos Deputados lle vai dar aos concellos, senón tamén para que nos orzamentos de 2022 deamos pasos adiante claros, contundentes, na ampliación do Parque Municipal de Vivenda, no estímulo á construción de vivenda pública, na mellora da bolsa do aluguer, na aposta redobrando pola rehabilitación, na dinamización das vivendas baleiras, 20.000 vivendas baleiras nesta cidade, na promoción de modelos alternativos de acceso a un teito e tamén na ordenación, na regulación da vivenda de uso turístico. Xa digo, enfatizo este pequeno acordo de hoxe porque creo que vai facilitar acordos maiores e máis substanciais no futuro inmediato e desexo que sexamos capaces de sacar adiante ese pacto polo dereito á vivenda pronto porque creemos sinceramente que é o que a sociedade agarda de nós. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señor Deus. Moitas grazas. Debatimos en este pleno este asunto para la aprobación inicial de la Ordenanza de Conservación y Rehabilitación de Inmuebles en el ámbito del municipio de A Coruña. Uno de los objetivos fundamentales de los poderes públicos en materia de vivienda y especialmente en las ciudades donde hay más población es trabajar con el objetivo de que exista una oferta suficiente que permita acceder a todos los ciudadanos a una vivienda digna y a unos precios de mercado adecuados. Uno de los instrumentos más efectivos para lograr estos objetivos es la de garantizar el cumplimiento de los deberes urbanísticos de edificación y conservación de los edificios que dependen de los propietarios de los inmuebles, consiguiendo así evitar la degradación de algunas zonas. Sin duda, la conservación y rehabilitación de la ciudad debe formar parte de las políticas municipales, no solo obligando a los propietarios de los inmuebles a cumplir sus deberes, sino incentivando y colaborando en aquellas cargas que les resulten más gravosas. Según estudios de la Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, Coruña tiene 104.000 viviendas que se utilizan como vivienda habitual,
De ellas, solo el 1,47% fueron construidas en los últimos 10 años, mientras que el 42,54% tienen una antigüedad superior a los 50 años, es decir, 4 de cada 10 viviendas tienen más de medio siglo de vida. Además, el 86% de las viviendas tienen más de 20 años, lo que nos da una idea del escaso desarrollo inmobiliario de la ciudad en las últimas décadas. Por estos motivos, nuestra ciudad necesita un impulso decidido en políticas que impulsen, por un lado, la creación de vivienda nueva y también apuesten por la rehabilitación para conservar y mejorar las condiciones de habitabilidad, en definitiva, de la calidad de vida en ese parque de viviendas envejecido por el paso del tiempo. Sin duda, desde todas las administraciones se está apostando por incentivar todas estas líneas de ayuda. Es una oportunidad importante para la vivienda los planes específicos procedentes de los fondos Next Generation para aplicar y mejorar el parque de vivienda, con una inversión prevista de más de 4,4 millones de euros. Los presupuestos de la Xunta en 2022 recogen un incremento del 53% para la rehabilitación de viviendas, con 57,4 millones de euros. Estos fondos irán destinados, sobre todo, a las áreas dentro del Plan Resurbe, posibilitando la compra de inmuebles para su rehabilitación, y nuestra ciudad debe saber aprovechar ese impulso con la colaboración del Concello. Hace unos días leía el dato de que 9 de cada 10 pisos que se vendieron en la ciudad desde 2016 fueron de segunda mano, lo cual pone de manifiesto la parálisis en la que se sumió esta ciudad desde ese año, sin agilización en la concesión de licencias, sin desarrollos urbanísticos previstos en el Plan General. Hoy seguimos exactamente igual que ayer, y ahí sí podemos ver la presencia, señor Martínez, quizás de la marea atlántica, provocando que las inversiones de nueva vivienda se refugiaran en los ayuntamientos limítrofes, con mayor agilidad en la concesión y tramitación de licencias. Como ya le dijimos en alguna intervención, este Concello lleva 3 años sin tramitar ningún plan de ayudas a la rehabilitación, con la disculpa de un atasco en la tramitación de las ayudas de años anteriores. Es de sobra conocida la nefasta gestión del Gobierno anterior en el área de urbanismo, pero tampoco vemos una mejora decidida en este mandato. Los últimos datos de la Concejalía en materia de rehabilitación eran pésimos, ¿no? Dejando incluso sin ejecutar el 62% del presupuesto, y en las zonas AIRI incluso se dejó de ejecutar hasta el 96% de las ayudas. Ahora anuncian que el Concello convocará ayudas de 1,3 millones de euros para la rehabilitación y reforma de inmuebles en la Ciudad Vieja, Pescadería y algunas zonas ARI, una partida que resulta a todas luces escasa después de 3 años sin convocatorias de ayudas municipales para la rehabilitación y teniendo el capítulo de inversiones municipales a estas alturas del año con un 40% del mismo sin ejecutar, casi 40 millones de euros. También se han apurado a publicar que las llamadas casas de Fanco optarán a esas ayudas, después de que los vecinos les reclamasen agilizar los trámites para rehabilitar. Fíjese cómo está el tema de la tramitación de licencias, que un edificio de estas casas, que las auditó en el año 2018, acaba de instalar hace unos días los andamios para realizar las obras, 3 años después. Señor Villarrada, no nos hagamos trampas al solitario. Urbanismo no va todo lo bien que usted dice. Eso sí, de momento seguimos sin saber si se han resuelto los problemas de tramitación de las convocatorias anteriores o cuándo será la fecha de la convocatoria que han anunciado. Todo esto hace que la ciudad siga la cola en lo que se refiere no solo a la construcción de nuevos inmuebles, sino también en los datos de rehabilitación de edificios. Y quisiera hacer también una puntualización que ha hablado tanto el grupo del BNG como de la Marea en cuanto al registro de solares y de edificios a rehabilitar. En esta nueva ordenanza, ese artículo, el artículo 68, que aparecía reflejado en la anterior ordenanza, ha sido sustituida y ahora ese registro se ha sustituido por simplemente un inventario de inmuebles. No hace referencia ni a los solares. No sé si es una omisión de la ordenanza o tiene algo que ver, ahora el consejero nos lo explicará. Vamos a abstenernos en este asunto a la espera de la tramitación de la ordenanza y la presentación y la posible mejora de alegaciones y su resolución. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Pecha o debate o señor Díaz Villoslada. Sí, gracias. Bueno, primeiro, agradecer o apoio dos grupos municipais de Marea Atlántica, do Bloque Nacionalista Galego e da señora Faraldo como concelleira no escrita. Bueno, sorpréndenos un pouco a abstención do Partido Popular, non? A hora de completar o marco normativo autonómico na cidade da Coruña coa necesaria ordenanza municipal. Porque realmente, señor Deus, falan
da necesaria aposta, pero cando se pon en marcha unha ordenanza, pois esa aposta non existe realmente como compromiso do Grupo Municipal Popular pola rehabilitación e a regeneración urbana, a pesar do que din, non? Eu creo que, efectivamente, sempre se pode facer moito máis, moito mellor, pero os datos eu creo que están sendo evidentes. A parte de que, polo número de licencias en materia de rehabilitación, os datos que está a sacar o Instituto Galego de Estadística son oficiais, e teñen esa base estatística que todos podemos verificar, e así vemos como se están multiplicando de unha forma importante as licencias de rehabilitación, por múltiples factores, eso sabemos, por múltiples factores. Pero, señor Deus, vostedes en 4 anos deron 57 licencias de rehabilitación. En 4 anos de goberno. No ano 18 deronse 91 licencias, no 19 56, no 20 88, os datos de 21 están sin pechar a efectos do Instituto Galego de Estadística, e son os datos que están aí. Quero dicir que, sí, son fonte Instituto Galego de Estadística. Fonte Instituto Galego de Estadística. Pero ante unha situación como a que había, pode ser que as políticas de fomento se apliquen ou non se apliquen. Son datos oficiais. Teremos despois ocasión, con motivo dunha moción que presentaron, de falar do número de licencias de vivendas na cidade, pero casi mellor facer ese debate en ese momento. Eu creo que, os procesos de rehabilitación que seguro que hai que levar adiante máis no Ventarrillo para as chamadas casas de Franco, pois tamén para o Grupo María Pita, tanto en procesos de rehabilitación das vivendas como nos procesos de reurbanización exterior ou na Cidade Bella, que teremos reunións próximamente coas asociacións de veciños para explicarlles polo miúdo técnicamente como acudir a estas convocatorias, que non sei por que a señora Faraldo falaba de que podan ter resquemor. Hai unha convocatoria, explicaremos técnicamente a información, a documentación, e esperamos que vayan adiante, que se cubran as axudas e logo que podamos ir a máis axudas. Estamos traballando, como sabe, en todo o proceso. Agora estábamos o fin de semana pasado na fase máis de grupos de debate participativos no barrio das Flores. Temos asumido o compromiso ano que ven de traballar nunha metodoloxía específica para todo o reto importantísimo do Agrado Orzán, en plan Resurbe tamén, e eu creo que neste sentido, como ben di o señor Jorquera, o marco normativo está aí, é necesario, hai que executar as actuacións e agradecer tamén, por suposto, as aportacións que comentou o señor Martínez, porque sí que é un instrumento importante que o que introducimos, falando con motivo tamén da Lei das 3Rs, no artigo 37.2 como ese, con motivo dunha declaración de incumprimento, máis alá de que o rexistro de solares sea efectivo ou non sea efectivo, verificado unha declaración de incumprimento as facultades ou as potestades que pode ter a Administración Municipal para levar adiante procesos de expropiación ou de venda forzosa deses inmobles. Eu creo que todas estas medidas, estes marcos, estas novas ordenanzas nos van permitir impulsar as medidas de rehabilitación, de regeneración urbana. Comentábamos todos que hai un reto importante de cara aos novos fondos europeos e sí que, desde a perspectiva máis social, e aí tamén ten o reto non só o Goberno Central, sino dunha forma moi principal o Goberno da Xunta de Galicia en materia de políticas de vivendas de promoción pública, porque a ver se Galicia a nivel de autonomía sae dunha vez da cola das comunidades autónomas en promoción de vivenda pública. Como digo, hai un reto importantísimo en materia social de vivenda e agardo, como decía o señor Martínez, que en breve podamos acadar ese acordo. Facía unha referencia, e remato, as diferencias. Eu creo que ás veces as diferencias poden ser máis a veces de relatos. A hora do que é a real político, de levar adiante a acción diaria de xestión, hai un plan xeral, hai un PEPRI e hai que xestionar esos ámbitos normativos urbanísticos. Por iso creo que sempre ao final son máis as luces que as sombras. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto 7. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións.
Moitas grazas, queda aprobado. Perdón, antes de pasar á parte non resolutiva do pleno, imos facer un receso para a ventilación de 15 minutos. Moitas grazas.
Ben, retomamos a sesión do Pleno. Pasamos xa á parte non resolutiva, señor secretario. Control e seguimento da xestión. Ter coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 23.824 do 29 de outubro a número 26.650 do 28 de novembro de 2021. E os decretos da Alcaldía do número 8.243 do 29 de outubro ao número 9.247 do 27 de novembro de 2021. A continuación, mocións, rogos e pregos. Ben, pois iniciamos a quenda de debate das mocións coa primeira das mocións que presentan conxuntamente o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego da Marea Atlántica. Dado que se trata dunha moción conxunta, o tempo será de 4 minutos de debate. Comezará o señor Jorquera polo Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señora alcaldesa. Nesta moción, os grupos asinantes, Marea Atlántica e BNG, asumimos a proposta realizada pola Organización Non Gubernamental de Axuda ao Desenvolvemento e co Desarrollo Gaia. E, por tanto, é inevitável que reitere algúns dos argumentos que se expuxemos cando defendimos no Pleno o outorgamento do título de fillos adoptivos da Coruña a Ibrahima e Magate. Fronte á violencia extrema e gratuita dos asesinos de Samuel Luiz, un mozo que nada fixera, e o asañamento e a homofobia que concorreron nese crime, temos a lección de humanidade e de comportamento cívico que nos deron Ibrahima e Magate. Ibrahima e Magate auxiliaron a Samuel até o final, intentando frear a agresión, axudando a Samuel a erguerse para intentar conducilo a un lugar seguro e intentando interpoñerse de novo entre Samuel e os seus agresores cando se produciu o segundo ataque. Fixérono poñendo en risco as súas propias vidas, pois as testemunhas coinciden en que mantiveron esa actitude malia as agresións e graves ameazas por parte dos atacantes, e fixérono eles, pese a que eran os que máis tiñan que perder, dada a súa condición de inmigrantes que non tiñan regularizada a súa situación. Como di a ONG que trasladou esta proposta, da súa valente intervención só cabía esperar, e diso eran conscientes, lesións persoais e posíveis consecuencias graves se viña a policía para o seu proxecto migratorio que levaba máis de 3 anos realizando, con todo o que iso implica para as vidas duns inmigrantes. Conscientes de todo iso, non dubidaron un segundo en intervir. Preguntados polo motivo que os levou a facelo, a resposta foi pola nosa educación. A raíz disto, a ONG Eco Desarrollo Gaia, que leva máis dunha década traballando coa comunidade senegalesa asentada na nosa cidade, trasladou a proposta de realizar unha serie de actividades en institutos e entidades sociais a modo de programa educativo que acompaña a declaración de fillos adoptivos de Ibrahima e Magate e que contribúa a reflexionar colectivamente sobre o acontecido. Nun contexto de perda de valores cívicos, onde o individualismo e a insolidariedade cada vez está máis arraigado, onde todo acaba convertíndose nun espectáculo, até o punto de que parece que o urxente, se somos testemunhas dunha agresión ou dun accidente, é gravar o que está acontecendo en vez de socorrer, o exemplo de Ibrahima e Magate pode contribuir a reflexionar sobre os imprescindíveis valores da convivencia cidadá. Por iso, nesta moción, propomos instar a alcaldesa a iniciar o procedimento para o outorgamento do título de fillos adoptivos da Coruña a Ibrahima e Magate, dando cumprimento á moción aprobada o 9 de setembro, e instar o Goberno municipal a posta en marcha dun programa educativo pola diversidade e a non violencia nos institutos e entidades sociais da cidade, conforme a proposta formulada pola ONG Eco Desarrollo Gaia, contando coa colaboración de Ibrahima e Magate. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno da Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Bo día a todas as compañeiras e compañeiros de corporación, traballadores do Concello, xornalistas que está descubrindo este pleno, veciñas e veciños que nos seguides a través do streaming. Antes de nada, agradecer ao BNG a predisposición para presentar esta iniciativa conxunta e, sobre todo, pois a ONG Eco Desarrollo Gaia e a Ibrahima e Magate pois pola proposta, pola idea e pola súa humanidade. Pasaron 5 meses dende o crime LGTfóbico de Samuel, 5 meses dende que a veciñanza da Coruña dixo alto e claro que os comportamentos que concorreron nese acto de brutalidade non nos representan. A Coruña sempre tivo vocación de ser unha cidade pacífica, aberta e inclusiva.
respetuosa coa diversidade en todas as súas manifestacións, e así debe seguir sendo. Pero nos 5 meses que transcorreron dende este brutal asasinato, o goberno local non impulsou ningunha nova política pública, nin no ámbito das diversidades, nin no ámbito educativo e a non violencia. E seguramente agora, cando son máis necesarias ca nunca. A Coruña precisa iniciativas que contribúan a non esquecer o crime que acabou coa vida de Samuel, precisamente para que nunca volva a suceder nada parecido. E como cidade, e polo tanto como comunidade, tampouco podemos esquecer o comportamento que tiveron Ibrahima e Magate aquela fatídica noite do pasado 3 de xullo. Como xa se dixo, foron as únicas persoas que axudaron a Samuel e fixérono cando eran os que máis tiñan que perder. Por todo iso e porque recoñecemos como coruñesas a todas as persoas naturais ou non da nosa cidade que viven e ou traballan na Coruña, independentemente da súa orixe e condición, no pleno do pasado mes de setembro aprobamos por unanimidade a proposta para que Ibrahima Diac e Magate Ninjaye sexan declarados fillos adoptivos da cidade da Coruña. Sen embargo, o goberno local aínda non deu os pasos para que se faga realidade, por iso tamén con esta moción pedimos que se axilice e que se inicie o procedemento para a declaración de fillos adoptivos. E xuntamos a esa declaración de fillos adoptivos esta idea, esta proposta da ONG Ecodesarrollo Gaia, que cos propios Ibrahima e Magate trasladou a iniciativa de realizar unha proposta de actividades en institutos e entidades sociais da cidade a modo de programa educativo que poda acompañar, como digo, a declaración de fillos adoptivos e que contribúa, sobre todo, a reflexionar colectivamente como cidade sobre o acontecido. É importante reflexionar colectivamente o que significa e o que a resposta que dan Ibrahima e Magate cando se lles pregunta que por que non dubidaron ningún segundo en axudar a Samuel e a súa resposta é nítida e precisa pola nosa educación. Unha educación que debería ser universal, pero que lamentablemente non o é. E entendemos que con este programa educativo podemos contribuir a que realmente o sexa. Tense dito que como sociedade e como cidade non podemos ser as mesmas dende aquela noite, do mesmo xeito que tampouco podemos selo despois do asasinato machista de Mónica no barrio do Birloque, o pasado mes de setembro. E porque sabemos que as violencias machistas, racistas e LGTfóbicas teñen unha base común e que o antídoto é unha educación que non normalice ningún tipo de violencia. E por iso propoñemos os seguintes acordos que xa explicitou e explicou o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego e que non vou a repetir. Mais nada, grazas. Moitas grazas, señora Delso. Señora Faraldo, seu turno. Grazas. Efectivamente, na visita que o responsable da ONG Ecodesarrollo Gaia fixo aos distintos partidos políticos que teñen representación neste pleno para agradecer, acompañado por Magate e Ibrahima, a iniciativa trasladada polo BNG e aprobada por unanimidade de nomear os fillos adoptivos, nesas visitas, Guillermo Martínez Obanza, coñecido como Mito, trasladou como bon mestre que é, e sabendo a importancia dos principios educativos, das medidas pedagóxicas e da educación en xeral, a idea de facer un programa educativo nas escolas, institutos e entidades sociais na que a triste pero humanamente exemplar experiencia dos dous senegaleses foron a base para unha aprendizaxe e uns valores a poñer en relieve. Como dixen na miña intervención de setembro ante a moción do BNG para nomear os fillos adoptivos, o principio fundamental que moveu a Ibrahima e a Magati, que hoxe tamén se expón aquí, é intervir para intentar axudar a Samuel foi a súa educación. Ata un home como Mito, ben coñecedor do talante dos valores do pobo senegalés, conmoveulle a resposta que os dous xóvenes lle deron cando lles preguntou por que se expuseran desa maneira, tendo tanto que perder. Por iso, lonxe de malgastar esa emoción e deixala perder, e co fin de que sirva de semente no corazón de nenos e nenas da mocidade que os escoite, temos que ser quen de canalizalas e desbordala ali onde máis é preciso, nas escolas e institutos onde poda xerar debate, reflexión e, sobre todo, ensalzar valores cívicos que nos fan a todos e a todas mellores.
Voto a favor desta moción, aínda que non deixa de chamarme a atención o punto 1, que se entende aprobado xa na moción de setembro. Ter que insistir sobre instar o procedimento sobre iniciar, o procedimento para nomear os fillos adoptivos é canto menos despistante. Pero, en todo caso, insistir en nome de Podemos Coruña o noso voto a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Partido Popular. Señor Coira. Muchas gracias. Buenos días a los vecinos que nos acompañan, a los que nos siguen por el streaming, a los miembros de la corporación, a los empleados municipales que hacen posible la realización de este pleno y a todos aquellos que tengan a bien seguirnos desde algún medio de comunicación. Ibrahim y Magret realizaron un acto erótico el pasado mes de julio. Algo que jamás debería repetirse en esta ciudad ni en ninguna y que ellos no pudieron evitar. El asesinato por parte de unos canallas miserables y cobardes asesinos de Samuel. Fue algo terrible que, insisto, no debería volver a pasar. El pasado mes de septiembre, este ayuntamiento decidió en una moción aprobada por unanimidad de grupos y de concejales nombrar hijos adoptivos a Ibrahim y Magat. Hoy estamos en el mes de diciembre y tenemos que lamentar que dos grupos políticos de este salón de plenos, el BNG y la Marea, conjuntamente presentan una moción para pedir que se cumpla una moción que aprobamos por unanimidad hace 5 meses. Parece que no tiene mucho sentido que cada moción que aprobemos aquí necesite cada 5 meses de otra moción para instar a que el ayuntamiento o la alcaldesa inicie un procedimiento aprobado por todas las fuerzas políticas en este pleno. Insisto, no tiene ningún sentido que se aprueben mociones para no cumplirse. Y estoy absolutamente seguro que Ibrahim y Maguet no entienden cómo, después de 5 meses de aprobarse su nombramiento de hijos predilectos de esta ciudad, ellos ven que otra vez se vuelve a traer este tema a pleno, para ver si realmente el ayuntamiento es capaz de arrancar con este tema. El Grupo Municipal del Partido Popular, como en la moción de septiembre aprobó y apoyó este nombramiento, pues evidentemente hacemos lo mismo y vamos a hacerlo ahora. Creo que no solo se deben aprobar estas mociones, sino que se deben poner en marcha, sino tantas otras de seguridad, de cultura, de servicios sociales, de barrios, de medio ambiente, que reiteradamente se incumplen en este ayuntamiento. En lo que respecta al programa educativo, creo que los servicios municipales deberán valorar cómo encajar esta colaboración de Ibrahim y Maguet para aportar dentro de lo que es una colaboración de una organización no gubernamental en el ayuntamiento, de colaborar, cómo pueden colaborar para que realmente la experiencia o la actitud que ellos tuvieron valga para que nuestros jóvenes y las personas no tan jóvenes seamos capaces de reaccionar y de entender qué es respetar la diversidad y qué es no comulgar con la violencia. Insisto, creo que Samuel merece que este ayuntamiento nombre a Ibrahim y Magret hijos predilectos. Creo que este ayuntamiento no puede demorar este tema, no tiene ningún sentido y creo que hay que coger la propuesta que hace esta ONG, hablar con los servicios sociales, con los técnicos de servicios sociales del ayuntamiento, ver qué encaje y cómo se puede encajar esta colaboración y, evidentemente, seguir adelante con este tema. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Turno para o Grupo Socialista, señor Celemín. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. La educación es un innegable solucionador de problemas de nuestra sociedad. La preocupación del Concello y su equipo de gobierno actual, liderado por nuestra alcaldesa Inés Rey, ha puesto especial énfasis desde el principio de su legislatura en la atención a la diversidad, la igualdad
y especialmente en la erradicación de la violencia, el sexismo machista y la xenofobia. Muestra de ello son los diferentes programas y centros de seguimiento y atención de las víctimas de esta lacra social que desarrolla e impulsa el Ayuntamiento, además del ingente número de convenios colectivos de colaboración con la mayor parte de organizaciones no gubernamentales, así como asociaciones y otras instituciones de nuestra ciudad, cuya labor es indispensable en esta lucha. A lo largo de todo el año, dentro del programa Coruña Educa y en concreto en el grupo de actividades denominadas Coruña en Igualdade, se llevan a cabo talleres y actividades formativas centradas en el alumnado de la ESO y bachillerato, formación de mediadores en igualdad y diversidad, foro debate Pensad en igualdad con amplitud de miras, talleres de salud afectivo-sexual, sesiones creativas para atender igualdad y creando, sesiones lúdicas de juegos e historias para crecer en igualdad. Además, contamos con una programación cultural, tanto en la calle como en los recintos cerrados, que cuida y apoya espectáculos que promulgan la educación en valores. Lo mismo ocurre con nuestros cursos de formación, integradores, que atienden a la diversidad y son ejemplo de respeto y no violencia. Recientemente hemos contado con la colaboración del catedrático de Derecho Constitucional de la Universidad de Córdoba y miembro de la Red Feminista de Derecho Constitucional, Octavio Salazar, que impartió durante 2 días talleres específicos para trabajar con chicos y chicas adolescentes en torno a cuestiones claves como el sentido emancipador y democrático del feminismo, la cohesión entre masculinidad y violencia, la cultura machista y sus manifestaciones en la vida cotidiana, el amor y la sexualidad y el compromiso de los hombres con la igualdad. Pero no nos cabe la menor duda que cualquier acción conjunta de todas las fuerzas políticas y cualquier propuesta que se pretende encaminada a la defensa de las diversidades y a la no violencia, así como el reconocimiento de Ibrahima y Magate por su destacado comportamiento y ejemplo social, es muy importante. Por todas estas razones apoyaremos la moción. Más nada. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos xa á seguinte moción presentada pola concelleira non adscrita dona Isabel Faraldo sobre medidas contra a violencia de xénero. Non constan enmendas a esta moción e inicia o debate a señora Faraldo. Grazas. O pasado 25N conmemorábamos o Día Internacional da Eliminación da Violencia de Xénero, pero todos os días terían que ter algo do 25N, polo menos no noso compromiso por acabar con esta lacra. Comezaremos a nosa exposición relatando con frías cifras unha crúa realidade, as consecuencias en vidas destruídas da violencia de xénero no noso país. Ata novembro foron asesinadas 37 mulleres, 5 nenos e nenas e 24 quedaron orfos. Nos últimos 18 anos foron asesinadas 1.118 mulleres e nos últimos 9 anos 44 nenos e nenas, quedando orfos 330. Segundo o informe do Ministerio do Interior, de xaneiro a setembro do 2021, houbo 1.600 denuncias por violación, máis de 11.000 delitos contra a liberdade e a indemnidade sexual. A Tempro, o Servicio Telefónico de Atención e Protección contra a Violencia de Xénero, atendeu máis de 16.000 chamadas de usuarias activas. Estes son os terroríficos datos a día de hoxe do que ata agora se denomina violencia de xénero, pero sabemos que o machismo mata tamén de outras formas. Sabemos que a LGTBifobia ven da mesma cultura patriarcal e sabemos o dano que fai. Na nosa cidade aínda está latente o doloroso asesinato de Samuel. Os datos que veñen dos xulgados non son máis alentadores. Temos o xulgado da Coruña colapsado, con máis de 670 asuntos en trámite e casi 300 sin incoar. Os sindicatos do sector exixen a creación dun novo xulgado e a ampliación do persoal. A resposta ten que ser unha aposta firme e comprometida contra o machismo dende todas as administracións.
A Administración estatal debe manter as prioridades marcadas na axenda do Pacto do Goberno, legislando e aguantando o pulso firme e o demostrado compromiso inquebrantable, con medidas como a reforma da Lei de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, a Estrategia Estatal para a Erradicación das Violencias Machistas do 2022 ao 2025, o Plan España te protege contra as violencias machistas no marco dos fondos de recuperación, transformación e resiliencia, que inclúe a posta en marcha de 52 centros de crise para vítimas sobrevivintes de violencias sexuais, a ampliación e mellora do servicio a tempo, ou un observatorio de feminicidios, a Lei Orgánica de Protección da Infancia e Adolescencia contra a Violencia, o proxecto de Lei Orgánica de Garantía Integral da Liberdade Sexual, co que o movimento feminista conseguiu facer lei do berro unánime, irmán, eu creote. Lei integral contra a trata. Bueno, temos que seguir traballando a todos os niveles, polo que non nos cansaremos de pedirlle á Xunta de Galicia máis vontade política. Do mesmo xeito, o Concello da Coruña non pode regatear en políticas públicas de igualdade, como xa vimos co expediente sancionador da Inspección de Traballo por carecer dun plan de igualdade. Por iso, elevamos a este pleno os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a abrir novos espazos de acollemento diversificados para mulleres en situacións de violencias machistas e as súas crianzas a cargo, redimensionar os CIMS, acometer a conversión dos xulgados de violencia sobre a muller en exclusivo en Santiago de Compostela, Ferrol, Lugo, Ourense e Pontevedra, actualmente só existen na Coruña e Vigo, como paso previo á comarcalización dos xulgados de violencia. Implementar un plan integral de compensación, reparación e recuperación cara a autonomía para mulleres vítimas de violencia machistas. Do mesmo xeito, instar o Concello da Coruña a cumprir coa ordenanza de igualdade na diversidade e convocar o Consello de Igualdade, reimplantar a Escola de Empoderamento Feminista, recuperar as actividades educativas integrais incorporando o COF na súa xestión e programación e incluindo accións en espacios fora dos centros de ensino e implicando a outros servizos municipales como bibliotecas, instalacións deportivas, museos, etc. E, por último, implementar de xeito participativo as fases do Pacto por unha cidade libre de violencias machistas que quedan antes de realizar a súa revisión e reformulamento. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, o seu turno. Grazas. Noticia do pasado 24 de novembro, véspera do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O xulgado de violencia machista da Coruña está colapsado con 676 asuntos en trámite e case 300 sen incoar. Pero poderíamos seguir con noticias do propio 25N. 6.000 mulleres sufriron este ano algunha agresión machista en Galiza, ou unha de cada 3 galegas asegura ter sufrido algún tipo de violencia. E se falamos de asasinadas, no conxunto do Estado español dende 1 de xaneiro de 2003, as vítimas ascenden a máis de 1.100. Saben que hai unha frase atribuída a Stalin que di que unha morte é unha traxedia e 1 millón de mortes é unha estatística. Pois non podemos deixar que estas cifras sexan frías estatísticas. Esta semana non tivemos que sair ningún día á porta do Concello a agardar un minuto de silencio por outra vítima da violencia machista e hoxe case foi motivo de alivio que ao comezo deste pleno só tivésemos que agardar un minuto de silencio. Pero non, gardamos un minuto de silencio por outra vida segada. Nin os minutos de silencio poden converterse nun acto de rutina, nin as vítimas en datos estatísticos. Detrás de cada vítima hai unha traxedia provocada por esa forma de terrorismo que é a violencia machista. Unha forma de terrorismo que algúns negan, susumindo nunha condena abstracta a todas as violencias, ou falando eufemísticamente de violencia intrafamiliar. De aí, os crímenes pasionales que se decía no franquismo, só hai un paso. No pleno anterior facíamos alusión a un estudo da FAT que consideraba especialmente preocupante a crecente porcentaxe de rapaces que negan a existencia de violencia de xénero e a consideran un invento ideolóxico. En 4 anos, dende 2017 a 2021, a porcentaxe duplicouse até chegar a un 20% as persoas adolescentes que negan a existencia da violencia de xénero. Por iso, para loitar contra a violencia machista, primeiro hai que combater o negacionismo
e asumir a magnitude do problema e, segundo, actuar. Son necesarias máis accións como son necesarios máis recursos. Por estas razóns, o Grupo Municipal do BNG votará a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, alcaldesa. Moi bo día a todas e a todos. Xa adianto o noso voto favorable a esta moción. Como ben di Susan Faludi, a reacción contra os dereitos das mulleres non é ningunha novidade. É algo cíclico. A calquera progreso, por pequeno que sexa, séguelle unha involución orquestada polo patriarcado. E se ben é certo que estamos nun momento de violenta reacción patriarcal contra os avances que logramos en materia de igualdade, pois tamén o é que se están a articular respostas punitivas que non solucionan o problema. Na exposición de motivos desta moción mencionas o proxecto de lei orgánica de garantía integral de liberdade sexual e, se ben é certo que consideramos que este anteproxecto de lei contempla, sen dúbida, numerosos avances, si consideramos tamén que é un erro que nesta lei se reforce unha resposta penal creando novos delitos e recuperando outros, como neste caso é a tercería locativa. O dereito penal, como xa sabemos, ten o poder de castigar, pero, dende logo, pois non é un instrumento de transformación social, nin moito menos. Incrementar penas, creemos, que non soluciona problemas que son culturais, políticos e sociais. E o dereito penal non é emancipador, nin tampouco atende ás necesidades de vítimas, como sabemos nos propios xulgados. Gustaríanos, hoxe aquí, convidar, iso sí, a reflexión ante as consecuencias que está a ter que se reforce a vía máis punitiva en nome de accións feministas. E cando falamos de violencia machista, moitas veces esquecemos tamén analizar cuestións relevantes, como poden ser os motivos polos que moitísimas mulleres non chegan nunca a denunciar. E parécenos que isto sí é algo urxente que deberíamos abordar, e tamén garantir que aquelas mulleres que sofren violencia machista poidan ter unha protección sen que sexa obligatorio presentar esta denuncia. É dicir, nós consideramos que é necesario potenciar o acceso aos recursos e garantir tamén os dereitos das mulleres, pero que sexa dun xeito absolutamente incondicional, tal e como xa se recolle no Pacto de Estado de Violencias Machistas, pero que a data actual continúa pendente de desenvolver. Ademais disto, consideramos que é preciso un maior apoio xurídico e psicolóxico, tamén antes do proceso penal. Sabemos que é duro, que moitísimas mulleres non saben a que se van a enfrentar, que se vai dubidar da súa palabra, que é un proceso penal que pasa simplemente por feitos, cando moitas mulleres o que buscan unha reparación do dano que dificilmente van a topar, máis aló do simbólico, quizáis dunha sentenza condenatoria, e creemos que tamén é preciso incrementar a coordinación entre as distintas administracións. Tamén nos parece moi relevante atender os distintos eixes de intersección, como a saúde mental, a migración, as persoas que poidan ter o seu cargo e, por suposto, un maior financiamento de todas as administracións que permita facer efectivos maiores recursos. Como decía, aínda que a tutela penal é imprescindible, que é unha ferramenta que non permite resolver na súa intensidade as violencias machistas, xa que se trata dunha problemática que ten fondas raíces culturais e profundas consecuencias nas vidas das persoas, e mentras sigamos asignando ás persoas atributos, expectativas en función do seu sexo, pois estaremos construindo un mundo sexista e un mundo desigual. O asunto non se trata de ser diferentes, senón desiguais en dereitos, en capacidades para decidir, en capacidade para participar, en capacidade para actuar. Isto é o que queremos erradicar. A violencia é froito desta desigualdade. Xa para rematar, tamén queremos subliñar que últimamente observamos con certa preocupación a hostilidade coa que se están a abordar, sen dúbida, debates complexos dentro do movimento feminista, debates con moitísimas arestas, e non se trata de que todas as persoas, sen dúbida, pensemos igual. As discrepancias e os disensos son enriquecedores, sempre cando sexamos capaces de unir os nosos esforzos na mesma dirección, sobre todo nunha etapa da historia que nos tocou vivir, na que existen determinadas forzas reaccionarias da extrema dereita que nos queren levar a épocas pasadas que, sen dúbida, ningunha de nós quere revivir.
Máis nada, como xa dixen, votaremos a favor. Moitas grazas, señora Cameán. Turno para o Partido Popular, señora Gutiérrez. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas las personas que están hoy presentes en el salón y a aquellas personas que nos siguen por vía telemática. Inicio mi intervención un poco confusa y lo estoy no por el tema que nos ocupa, que es de una magnitud nada despreciable, y además que tengo la absoluta seguridad de que todas las personas que están presentes en este pleno entienden su dimensión, se esfuerzan por estudiar y aplicar todas las medidas que su mano esté para atajarlo. Este es uno de los pocos temas en el que, sin duda alguna, existe consenso institucional, personal, profesional e ideológico. Estoy sorprendida, ya que recuerdo, señora Faraldo, su presencia en el pleno del 4 de noviembre, en el que se leyó un manifiesto de la FEGAM en contra de la violencia machista. También recuerdo que intervino en respuesta a las mociones presentadas por Bloque y Marea, al igual que lo hicimos todos los demás. Cada uno planteó, con la mejor de sus voluntades, las cuestiones que consideraba importantes corregir y reparar, y por si no lo recuerda, que a la vista de su moción no parece, se votaron todas a favor. Nunca es un mal momento para proponer o demandar cualquier iniciativa que colabore a superar la situación que viven las personas sometidas a la violencia de género. Pero, señora Faraldo, reconcíliese con el momento que le toca vivir en este ayuntamiento y haga el trabajo cuando toca. Ya en el pasado pleno usted dispuso de la posibilidad de encarar el tema de la manera que mejor le pareciera. No creo que traer este tema una y otra vez a este foro favorezca en absoluto al objetivo que se persigue para enfrentar este problema. Más bien lo banaliza como si fuera una cuestión ya trillada infinidad de veces. Claro está, desconozco cuál es el objetivo que usted persigue y con esta actuación. No obstante, le recuerdo varias cosas importantes que quizá debería tratar en su partido simultáneamente a la gestión en este concello. Primero, fue Podemos quien, mediante su abstención, no apoyó el pacto de violencia de género, según ustedes mismos decían, por coherencia. Ante este tema, quizá la sociedad espere algo más de los grupos políticos que en este momento buscaban una punta de lanza para avanzar sobre esta cuestión. No sé qué tipo de coherencia tienen ustedes. Por otro lado, les recuerdo una vez más que es Podemos quien gobierna junto al PSOE y que la ministra de Igualdad ejerce como tal desde sus filas, que es, sobre todo en este foro, el del Gobierno, donde pueden desarrollar todas las propuestas útiles que se les ocurran, que sin duda las administraciones competentes ejecutarán cuando se les dote del presupuesto necesario. Importante también destacar que el hecho de que las políticas que se diseñan y gestionen desde otras administraciones, como pueden ser la Xunta o este Concello, nunca pueden ser consideradas como antifeministas, señora Faraldo. Es posible que usted no las comparta, que tenga objetivos o perspectivas diversas, pero sea usted respetuosa, proponga y sume con sus sugerencias. No acuse, no desprecie, no distorsione otras posturas en base a no se sabe qué criterio, en temas tan delicados y necesarios en cuanto a la diversidad de sus iniciativas. No vive usted en posesión de la verdad. En resumen, tratemos este problema como lo que es, uno de los mayores dramas que vive la sociedad y al que se atiende desde todos los ámbitos de la forma más eficiente posible. Por lo que le recordaré que el compromiso de la Xunta con esta triste realidad es muy claro. La igualdad ha sido y es uno de los ejes prioritarios para lo que trabaja la Secretaría específica, con recursos y esfuerzos continuados. Desde la Xunta, este apoyo se ratifica en los presupuestos del 2022, con un incremento del 20% en igualdad, además de otro 20% en la dotación al programa EMEGA para el emprendimiento femenino y también en trasladar la garantía de acceso a la justicia de las víctimas de violencia de género, que ya durante este año se ha reforzado beneficiando a 90 mujeres y 150 profesionales en la gestión de los procedimientos. Estos esfuerzos incorporan turnos de guardia psicológica permanente, turnos de guardia social, servicios de asesoramiento y apoyo a personas letradas en la especialización o acudir de forma directa como acción popular en los procedimientos penales en caso de muerte. Dicho todo esto, este Grupo Municipal nunca votará en contra de cualquier aspecto que esté relacionado con este tema. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Pecho de debate polo Grupo Socialista, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues vaya por delante que vamos a votar a favor de esta moción, básicamente porque compartimos el grueso de la parte dispositiva, a pesar de que tiene matices. Pero permítame, señora Faraldo, que no compartamos seguramente una gran parte de lo que se establece en esta exposición de motivos. Fundamentalmente, en los dos últimos párrafos de la exposición de motivos
en los que usted utiliza palabras gruesas como es el antifeminismo achacable al Gobierno y afirma. La pregunta sería ¿qué considera usted o a quién considera usted antifeminista y en base a qué criterios? ¿En base a qué criterio, en base a qué autoridad moral usted o me da igual, usted o cualquier concejal o concejala de cualquier organización política puede permitirse el lujo de repartir carnés? Ya no es la primera vez que lo digo en este pleno y espero, ojalá que sea la última, fundamentalmente porque yo creo que el tema es tan grave, las cifras son tan alarmantes, que no se puede hacer del debate político sereno un circo. Pero la cuestión es en base a qué se creen ustedes que pueden repartir carnés de feminismo. A mí, desde luego, y a esta organización política, ninguna lección. Puede usted, ya lo dijo la señora Gutiérrez, compartir o no compartir la política que se pueda estar llevando a cabo por parte de este Gobierno municipal, por parte de la Concejalía de Igualdad. ¿Le puede usted gustar más o menos que los cursos los gestione el COF o los gestione el Servicio de Igualdad? ¿Le puede usted gustar más o menos que los cuentacuentos se realicen de una manera o se realicen de otra? Pero hay una serie de cuestiones. Mire, vamos a ver. Por más que repitan ustedes que el espazo das diversidades está invisibilizado porque no sé quién se lo cuenta, lo cierto es que no es así. No es así. Y el compromiso de este Gobierno municipal y el compromiso del Partido Socialista con el colectivo es algo indudable. Haga usted memoria, vaya usted a Google, busque el primer servicio de mediación LGTB. Lo puso en marcha un Gobierno socialista en esta ciudad, siendo concejala de Servicios Sociales en aquel momento Silvia Longueira y alcalde Javier Losada Azpiazu, año 2010. Año 2010. Y usted habla de la Escuela de Empoderamiento, pero ¿quiere realmente que hablemos de la Escuela de Empoderamiento? ¿Quién la asesora? Que le cuente exactamente cómo funcionaba esa Escuela de Empoderamiento. En este momento, la Escuela de Empoderamiento se encuentra en contratación, porque se considera, desde el punto de vista político y desde el punto de vista técnico, que es mejor que siga un procedimiento de contratación y que no se convierta en una chiringuitada. Así, se lo digo, así. Usted habla de los pliegos, usted habla de las actividades de carácter educativo y repite como un mantra que las hicimos a expresas y que además, se reducen. Mire, la reducción es un 127% más del presupuesto por el que salen, de 57.000 a 129.000. Y usted puede compartir que le gusta o no le guste, pero no se reducen. Se ha trabajado mucho con los técnicos, con las técnicas, se ha trabajado mucho con los representantes de las organizaciones de carácter juvenil, se ha trabajado con los jóvenes que tienen que decir si llegamos o no llegamos. Yo soy madre de adolescentes que me dicen una y otra vez que no llegamos. Y seguramente quien hizo los cursos antes que yo lo hizo con la mejor de las intenciones y yo no le puedo garantizar que con estos cursos vayamos a llegar porque el público es duro. Y porque en muchas ocasiones no se llega, y ahí están las cifras. Pero lo que desde luego me parece que es inadmisible es que ustedes repartan carnés de feminismo. Hablamos constantemente de la sororidad entre las mujeres, constantemente. La ejercemos en el día a día. Hablamos constantemente del feminismo, lo ejercemos en el día a día de puertas para adentro. Lo ejercemos. O estamos constantemente poniéndole la proa a quien discrepa un poquitito de nuestros postulados absolutamente, en ocasiones, dogmáticos. ¿Lecciones? Lecciones ninguna. Se puede discrepar de muchas cosas. Y por otra parte, ¿qué les voy a decir? De esto ya se habló en el pleno anterior. Podríamos seguir hablando pleno tras pleno, tras pleno, tras pleno, tras pleno. Lo que nunca van a escuchar por mi parte y por parte del Gobierno municipal es hacer ningún tipo de visión absolutamente ventajista sobre el tema de la violencia de género. Yo pongo la mano en el fuego por los 27 que nos sentamos aquí, con independencia de que discrepemos en determinadas cuestiones. Pero, desde luego, quien ocupa puestos de responsabilidad en materia de igualdad sabe lo duro que es llegar. Así que yo le pediría un poquito más de rigor. No obstante, votaremos a favor de la moción. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos á votación desta moción, a que, como dixen antes, non había enmendas. Votos a favor da mesma.
Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Turno xa para as enmendas presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. A primeira delas é sobre a situación do deporte feminino. Aquí hai unha enmenda de sustitución do Grupo Popular que foi transaccionada xa co Bloque Nacionalista Galego, polo que se votará a moción con esa enmenda transaccionada xa incorporada á mesma. Ten a palabra o señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Nas últimas semanas o deporte feminino na nosa cidade foi varias veces noticia por motivos que poñen en evidencia os atrancos para desenvolver a práctica deportiva en igualdade de condicións que os equipos masculinos. O pasado 4 de outubro, Balomán Brigantium denunciaba nas súas redes que o seu equipo sénior se vía obrigado a deixar de adestrar polo feito de o Concello non lle ter asignado o uso dunha instalación municipal. Un día despois, o 5 de outubro, o clube informaba dunha solución provisoria que permitía aos seus equipos sénior e juvenil adestrar con apenas 2 sesións semanais, mentres non se completaba a asignación definitiva de pistas para a temporada 2021-2022. O mesmo día 4, subemos que en idéntica situación se atopaba o Enden Fútbol Sala, equipo de categoría juvenil autonómica. Este club indicaba que non se lle asignaba aínda pista de adestramento, a pesar de tela solicitado o pasado mes de xullo. Parece evidente, á vista destas informacións, que o déficit de infraestructuras deportivas que existe na Coruña prexudica de xeito especial o deporte feminino, por ser moitos clubes de recente creación e atoparse con situacións de feito que dificultan o acceso en igualdade de condicións ás instalacións. A situación descrita viñeron sumarse os problemas do liceo feminino, que provocaron a dimisión do adestrador do equipo sénior que compite na Hockey Liga, polo que considera unha desigualdade de trato. Así, mentres o primeiro equipo masculino desprázase en avión, o feminino ten que facer longas viaxes en furgoneta. Lembremos que a maioría dos desprazamentos son a Cataluña, máis de 2.000 kilómetros entre ida e volta, e que estamos a falar de xogadoras non profesionais que cada 15 días teñen que ocupar boa parte da fin de semana nunha longa viaxe en furgoneta sen apenas tempo para adestrar. A este problema engádese o feito de que, a diferenza dos homes, as xogadoras do equipo femenino teñen que ducharse en casa despois dos adestramentos ou carecen dun servizo de lavandería, sendo convidadas a que se encarguen elas mesmas de lavar a equipación. O Hockey Clube Liceo xustificou esta situación por mor das grandes limitacións económicas do clube e o feito de que o equipo femenino apenas xera recursos económicos para a entidade, ao tempo que asegurou que está a traballar para reverter a situación. Compre lembrar que entre o Liceo e o Concello da Coruña existe un convenio de colaboración para o fomento da actividade deportiva de hockey, en virtude do cal o Liceo percibirá en 2021 95.000 euros. O Grupo Municipal do BNG valora o grande traballo que desenvolveu e segue a desenvolver o Hockey Clube Liceo até o punto de se converter nun emblema deportivo da nosa cidade e ter contribuído de xeito decisivo a facer da Coruña un referente do hockey en patins. Mais o dereito á igualdade efectiva entre homes e mulleres en todos os eidos exixe corrixir estas situacións e dende o Concello da Coruña débese colaborar no seu ámbito de competencia para que os equipos e deportistas femininas poidan desenvolver a súa actividade deportiva en plenas condicións de igualdade. Estas son as razóns que fundamentan as propostas contidas na parte resolutiva desta moción e, a respecto da emenda presentada polo Grupo Popular, pois xa se aclarou por parte da Presidencia que se chegou unha proposta de transacción co grupo propoñente, neste caso o BNG, co cal se incorpora esta proposta de transacción tamén o texto da parte resolutiva. Estas son as razóns que fundamentan esta moción e por ese motivo solicitamos o voto a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a señora Faraldo. Ben esta moción a lembrarnos canto queda por facer en políticas de igualdade, que unha realidade todavía lonxana. Tanto é así que, dende a declaración de Brighton en 1994, que reuniu aos responsables das políticas e decisións do mundo deportivo, tanto a nivel nacional como internacional, ata hoxe, queda moito camiño todavía por percorrer.
Nesa declaración xa se marcaban como obxectivos asegurar un ambiente seguro para as mulleres deportistas, incrementar a participación destas no deporte a todos os niveis, e no punto 2 dos principios suliñaba, en canto ás instalacións, a participación femenina no deporte está influída polo número, a diversidade e a accesibilidade das instalacións. O planeamento, o diseño e a dirección destas ten que satisfacer de modo apropiado e equitativo as necesidades específicas das mulleres dentro dunha comunidade. Esta declaración foi asinada para asumir o compromiso de levala a cabo polo Consello Xeral de Deportes de España e por varias federacións nacionais, entre elas a Federación Española de Balonmano e a Real Federación de Hóckey, organizacións que deben implicarse nos casos de desigualdade e dificultades engadidas ás mulleres no mundo do deporte por razón do seu xénero. Por iso, chámanos a atención o punto 4 da moción, que debería ser xa de por sí, en base ás políticas de igualdade tamén no deporte, un principio básico do funcionamento municipal. No resto dos puntos, nesta moción ponse o acento nesa desigualdade, nos casos concretos que se referencian e se propoñen medidas municipais que se poden aplicar desde o Goberno do Concello da cidade, a fin de paliar algunhas das dificultades dos clubs que recaen basicamente nas deportistas femeninas. Votamos a favor, sin duda alguna. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para a Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Vaya por diante o noso voto favorable. Traese ao Pleno do Concello da Coruña unha moción sobre a situación do deporte feminino na nosa cidade e propostas para garantir unha igualdade efectiva no deporte coruñés. Estamos totalmente de acordo, pois hai moita marxe de mellora neste eido. Na semana na que o deporte feminino está no foco mediático, con Alexia Putella, xogadora do equipo feminino do Fútbol Club Barcelona, galardoada co Balón de Ouro feminino, nun momento no que está aberto a nivel estatal o debate e por fin as negociacións para que o fútbol feminino se profesionalice, e máis aló do foco do fútbol, compre lembrar que a nosa cidade ten un enorme e valiosísimo tecido deportivo feminino, dende o rugby, a halterofilia, pasando pola gimnasia e o atletismo, dende o hóckey sobre patíns ao skate e ao roller derby, e moitos máis deportes. No ano no que Irene Martínez foi récord de España de halterofilia en 59 kilos e Irene Branco foi bronce no Europeo Júnior de halterofilia na categoría de menos 87 kilos, ambas integrantes do Clube Halterofilia Coruña que ano a ano dá moitas alegrías a esta cidade. Ou no ano no que Julia Benedetti representounos a todas a primeira vez que o skate foi deporte olímpico, en Tokio 2021. Ou máis recentemente, cando dúas xogadoras do Hockey Club Liceo, María Sanjurjo e Alba Garrote, veñen de ser convocadas pola selección española feminina de hockey sobre patíns. Elas son só algúns exemplos da potencia do deporte feminino na cidade da Coruña. Todas elas e moitas outras son referentes hoxe para moitas nenas. E iso é o verdadeiramente importante. Apostar e apoiar por igual ao deporte de base na cidade e particularmente ao deporte base feminino. Porque a realidade hoxe é que hai demasiados clubes con categorías femininas nesta cidade que teñen dificultades para adestrar, que teñen dificultades no acceso e no uso das instalacións deportivas e que demostran que existe un claro trato desigual respecto aos equipos masculinos. O Concello ten a responsabilidade dentro das súas competencias de facilitar e garantir que todos os equipos e todas as deportistas poidan desenvolver a súa actividade deportiva en plenas condicións de igualdade. Nese sentido, é fundamental que o reparto no uso das instalacións teña en conta e facilite esa igualdade na práctica deportiva. En ese sentido, urxe, e o que pide esta moción, e por iso estamos completamente de acordo, que o Goberno municipal vaya tamén máis alá dos eslóganes e traballe para facer realmente efectiva a igualdade na práctica do deporte na cidade, facilitando o uso das instalacións deportivas, realizando un plan municipal de igualdade do deporte local, tal e como se propuxo, por certo, recentemente no Pleno do Consello Municipal de Deportes, ou promover accións conxuntas xunto coa Consellería de Igualdade na liña do feito no pasado mandato, así como realizando dunha vez por todas un plan de infraestructuras deportivas na cidade, tanto das actuais como das futuras. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Delso. Turno para o Partido Popular, señor García. Gracias, señora alcaldesa.
Un gran conocedor del deporte municipal a nivel de España, que se llama Daniel Martínez Aguado, decía, abro comillas, las ideas llegan con los patines del lenguaje a una pista de hielo. Ahí unas resbalan, mientras que otras siguen patinando con arte. Aquí en Coruña nos encontramos siempre con la misma valla. Señora Martínez, ¿me puede contestar qué proceso relativo a detectar las situaciones de intervención deportiva en el Ayuntamiento ha plasmado en un documento que permita satisfacer las necesidades de los coruñeses en el deporte? ¿Se lo puede enseñar a las entidades o a los medios de comunicación? Ya le contesto yo, ninguno. Este grupo ha presentado más de 30 propuestas en las antepasadas municipales, y entre ellas las mejoras de los convenios deportivos. Y la alcaldesa y el PSOE progresista, sí, han presentado, sí. Se las recuerdo porque queda un año y medio para que ustedes puedan cumplir con esas promesas. Y usted también, señora Martínez, porque está dentro del Gobierno. Pues la alcaldesa sabe que prometía unos campos de fútbol para el deporte femenino en FEANS, una pista de atletismo también para el deporte femenino y también unos convenios para la creciente, el elevado creciente de deporte femenino. ¿Dónde están? Les pregunto. ¿Existe un anteproyecto? ¿Cuánto cuestan? ¿Hay partidas habilitadas en el presupuesto? Son preguntas sencillas, son sencillas de contestar. Y es lo que les pregunto a los coruñeses. Ya sé que su respuesta, señora Martínez, es muy cómoda. A partir de ahora será el Consello Municipal de Deportes. Pero, por cierto, se celebró este Consello Municipal, un hecho histórico como usted lo tildaba, y la alcaldesa ni apareció. Más respeto al deporte y a la labor de los dirigentes. Por cierto, 360 entidades hay registradas en el Ayuntamiento de Coruña y comparecieron 33 entidades, el 9%. Ahí lo dejo. Pero lo más surrealista, señora Martínez, es lo que le contestan después, usted a las entidades después de ese Consello, cuando trazan unas pinceladas gruesas. Y le dice, pone a disposición el Servicio Municipal de Deportes. Yo creo que o es una broma o no lo entiendo, de verdad. Una persona que en principio se supone que debía tener un plan deportivo con sus asesores, con decisión exclusiva para todo esto, con todos los recursos posibles, contesta a los verdaderos promotores del deporte que todo lo deja en manos de los funcionarios del servicio. Bueno, está claro que Coruña adolece de un proyecto. Están desarrollando las mismas actividades que hace 20 años, sin una propuesta de convenios que obedezca a la realidad. Este grupo le ha preguntado en el anterior mes cuál era su planificación política deportiva en cuanto a convenios, cuáles eran los criterios para su confección y si iban a seguir el modelo anterior. Y usted contesta, lo están estudiando en el Consello Municipal y que sobre los criterios pondrán lo que necesiten las entidades y que atenderán a las entidades según su magnitud. Esto está clarísimo que siguen sin tener un criterio y, por supuesto, seguirán sometidos al pasado y al histórico de los convenios firmados. ¿Cuántos convenios dispone este ayuntamiento con el objeto de promoción del deporte femenino? Creo que uno. Y se ha aprobado en el último modificativo porque lo ha presentado este grupo. Pero lo más triste es que ustedes le están preguntando a las entidades cuál va a ser el objeto que quieren que pongan en el convenio. Otra barbaridad. No lo entiendo. Sea valiente, señora Martínez. Déjese de históricos y responda y realice un marco de valoración con criterios objetivos en los convenios, con criterios con un reparto justo del dinero público, porque hay entidades que reciben por el mismo objeto en este ayuntamiento por 3 partes y hay otras entidades que pagan sus instalaciones, sus alquileres y reciben esto, 0, por las ayudas. Por eso, nuestra propuesta es instar a que hagan unos convenios nuevos en el ámbito femenino y en el resto igual, para el fomento de actividad deportiva, para las escuelas deportivas o para eventos deportivos, o al igual que el patrocinio deportivo con turismo para que puedan realizar competiciones de carácter nacional e internacional. Y por último, les recuerdo que siempre habla de la Xunta, o pone la Xunta por delante, les recuerdo que la Xunta ha destinado este año un plan para el patrocinio de deporte femenino, para competiciones de ámbito nacional e internacional, casi de 250.000 euros. Y, por otro lado, un patrocinio de deporte gallego en donde la mitad de las entidades son femeninas y son 3,5 millones de euros. Siga el recorrido, por favor, y, por supuesto, agradecer al bloque nuestra aportación. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García. Turno para la señora Martínez.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi bons días a todos. Dende este goberno que preside a nosa alcaldesa Inés Rei, especialmente desde a Concellaría de Deportes, un dos principais obxectivos dentro do desenvolvemento da práctica deportiva é a aposta pola igualdade. Desde que estamos á fronte da área do deportes, xa se avanzou na aplicación de políticas de igualdade e seguimos sen descanso porque hai moitísimo que facer. Por vez primeira este sábado, os dous equipos séniors do Hockey Club Liceo coincidirán na principal instalación deportiva desta cidade, o Palacio Municipal dos Deportes de Riazor. A directiva do club máis laureado do noso deporte pediunos a principio de temporada que as mulleres, igual que os homes, puidesen adestrar e xogar nesta instalación. Esta fin de semana espérannos mulleres e homes nunha dobre xornada histórica para gozar do hóckey de calidade na máxima competición deste deporte. Hai que darlle ao deporte practicado por mulleres o espazo que merece, con todo tipo de recursos, coa chega de todo tipo de recursos tamén desde as administracións públicas. Igualar os premios para homes e mulleres, como se fixo no Teresa Herrera por vez primeira, ou recoller nas bases da convocatoria de usos para a temporada 21-22 aprobada por esta Concellería que en función do número de licenzas federativas femeninas que compitan outorgarase 0,02 puntos por cada licenza femenina ata un máximo de 20 puntos. Pasos para o fomento do deporte practicado por mulleres e tamén para axudar os clubs de recente creación. Sen a promoción da práctica deportiva de mulleres, nada cambiará. Por iso é fundamental escoitalas. Como estamos facendo, escoitándoas e atendéndoas desde que este ano se creou o Consello Municipal de Deportes, hai un grupo de traballo, Deporte e Muller, que en poucos meses xa puxo en riba da mesa unha serie de propostas que xa se están estudando na Concellería de Deportes. Unha desas propostas é precisamente a creación, o desenvolvemento dun plan de igualdade no deporte, un proxecto ambicioso e complexo que cando vexa a luz, sen dúbida situará a Coruña nunha posición moi avanzada no traballo pola igualdade real no deporte. Somos conscientes de que estamos lonxe da igualdade, como quedou reflectido nun estudio destes últimos días que di que só 23 licencias deportivas de cada 100 son de mulleres, por cada 4 homes unha muller, e tamén que na última década o número de licenzas deportivas só aumentou un 0,7%, desde logo datos que producen inquedanza, pero tamén nos animan a axudar para reverter esta situación. Sobre os puntos engadidos nesta moción, vostedes saben, ou deberían de saber, que os convenios son unha excepcionalidade no réxime normal da concorrencia competitiva das subvencións e, por tanto, non se considera procedente a existencia dunhas bases que establezan o seu reparto. Sinalar, por certo, que este 2021 foi o ano no que máis axiña se repartiron as subvencións e as becas para as entidades solicitantes. E tamén o saben todos vostedes, ou deberían de saber, que os convenios financian gastos federativos. Coas nosas axudas contribuímos a que as escolas deportivas dos clubs se manteñan. E tamén xa financiamos eventos deportivos cos convenios. Aí está o Trofeo Miguelito, o Rally da Coruña, a Copa do Rei e da Raíña de Hóckey a patins, o Winnerman, a Copa Galega de Escalada, a Travesía Costa Coruña, o San Reis de Kayak de Mar ou a San Silvestre. Un montón de eventos deportivos que xa se financian por medio de convenios. Por suposto, sempre estamos abertos a melloras, iso sí, dentro do marco legal establecido. Un marco dentro do cal intentarase apoiar a quen poida ter unha proxección e retorno que posicione a Coruña no ámbito turístico deportivo, como así o recollerá o plan de marketing que o Consorcio de Turismo consensuou co sector e coa Concellería de Deportes. Votaremos a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego porque somos activistas convencidos da visibilidade da muller, tamén da muller deportista, da muller adestradora e da muller xestora, un campo bastante complicado para nós. Co seu coñecemento e o seu talento camiñaremos cara a unha proxección máis xusta da muller no deporte. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor.
Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última das mocións do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación da Casa de Rosalía de Castro na Rúa do Príncipe da Cidade Bella da Coruña. Consta unha emenda de substitución do Grupo da Marea Atlántica. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Comezo por aclarar que é unha emenda de sustitución ao punto 2.1, a un punto moi concreto da moción, non a totalidade, que o BNG acepta esa emenda. Ben, 2021 é un ano relevante na historia da nosa grande poeta nacional, Rosalía de Castro. Dunha banda fanse 150 anos da súa chegada a Coruña. Rosalía viviu na nosa cidade entre 1871 e 1874. Un efeméride que foi conmemorado o pasado 23 de outubro por iniciativa da Asociación Cultural Alexandre Bóveda e polo Concello da Coruña en colaboración coa Fundación Rosalía de Castro cunhas xornadas desenvolvidas os días 10, 11 e 12 de novembro. A estadía de Rosalía na nosa cidade deixou unha fonda pegada na escritora, unha pegada que tivo mesmo plasmación na súa obra lírica. Na tomba do xeneral inglés Sir John Moore, quizás sexa o exemplo máis coñecido, mas non é o único. D'humanos seres e con pauta línea que brila o sol, adiántase e retórcese, mais preto lentamente as curvas sigue do murallón antigo do Parrote. Así describe Rosalía, no seu poema Para Habana, a partida da Coruña do vapor ateigado de homes que se ven obrigados a emigrar para procurar vida fora. Quizá ninguén soubo expresar a dimensión do drama de emigración como Rosalía neste inmorredeiro poema. Doutra banda, en 2021, fanse 50 anos da apertura ao público da Casa da Matanza en Padrón, que alberga a Casa Museo de Rosalía. Un proxecto que viu a luz grazas á implicación de miles de persoas e entidades de todo o país e a emigración. Con este motivo, pasado 10 de novembro, inaugurouse na Coruña unha exposición que percorrerá distintas cidades e vilas baixo o título A Casa de Galicia, 50 anos da Casa de Rosalía. Mais, mentres celebramos esta efeméride, na Coruña temos a nosa propia Casa de Rosalía, a casa na que viviu durante a súa estadía na nosa cidade, cita no número 3 da Rúa do Príncipe. Unha morada que, por desgraza, presenta un aspecto lamentável. Esta casa pasou a ser propiedade de Caixa Galicia, froito dun embargo por impagos dos seus daquela titulares. No seu momento, Caixa Galicia chegou a un acordo coa Academia Galega para a cesión da titularidade co xeito de que se destinase a usos e actividades vencellados á Academia, mais o acordo de cesión caducou ao non conseguir esta institución materializar o proxecto por mor de dificultades económicas. Na actualidade, a casa pertence á banca, non está aberta ao público e atópase nun estado de seria deterioración. Ademais, no cemiterio de Santo Amaro, atópase a sepultura do escritor e historiador Manuel Murguía, home de Rosalía, na que tamén están depositados os restos dos fillos do matrimonio. A sepultura, propiedade do Concello da Coruña, está rotulada en castelán. Por iso, nesta moción, propoñamos realizar as xestións oportunas para rehabilitar, musealizar e abrir ao público a Casa de Rosalía, establecendo conversas con a banca para a cesión da casa ao Concello da Coruña e recabando o apoio doutras administracións e institucións culturais para a materialización do proxecto, e dignificar e poñer en valor a sepultura de Manuel Murguía e proceder á súa rotulación en galego. Creo, sinceramente, que o que propoñemos nesta moción é a mellor homenaxe que lle podemos facer a Rosalía. Ademais, reforzaría o atractivo cultural da nosa cidade e contribuiría a dinamizar e revitalizar a cidade bella da Coruña. Por estas razóns, solicitamos o voto favorável a esta moción. Gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a señora Faraldo. Miña casiña, meu lar, cantas onciñas de ouro me vals. Aínda que con este poema Rosalía de Castro aludía á vivenda que tivera de nena, con el amosaba a importancia que para ela tiña a súa casa, o seu fogar. E a vivenda da Rúa Príncipe o foi. Foi nesa casa onde, por razóns do nomeamento de Manuel Murguía como director do Arquivo Xeral do Reino, viviu a familia case 5 anos, onde naceu, ademais, a súa quinta filla, Amara, e de onde saíron os versos que todavía se poden ver na placa do Xardín de San Carlos na tomba do xeneral inglés Sir John Moore.
Resulta canto menos inverosímil que un tesouro como ese na nosa cidade non sexa obxecto de coidado por parte das institucións, atención por parte da cidade, sendo como é, e como aínda pode ser máis, atracción de foráneos. Unha casa ademais situada a escasos metros da sede da Real Academia Galega, co que a escritora supuxo para as letras galegas. Tanto é así que a propia Academia Galega valorou no ano 2007, como ben recordaba o señor Jorquera, convertila nun novo centro cultural que incluso contaba co proxecto para a realización da obra do arquitecto Andrés Fernández Albalad. A falta de recursos económicos fixo insostible esta pretensión e a casa, vinculada a dous persoaxes fundamentales da cultura galega, rematou pechada como sigue a día de hoxe. O proxecto tiña moitas dificultades, reconocía máis tarde o presidente da Real Academia Galega, señor Barreiro. O principal problema foi a reforma que necesitaba o edificio. O compromiso do ministro socialista César Antonio Molina para contribuir na reforma acabou pouco despois cando saliu do Goberno central. Outra dificultade foi a inspección técnica que fixo o propio Concello, que exixía afrontar reformas que a entidade cultural galega non pudo facer frente. E así, pechouse a casa e segue pechada máis dunha década despois. Antes de rematar este ano, no que se cumplirán, como ben se dixo, 150 anos da chegada da familia Murguía Castro a Coruña, era un bo momento para dar os primeiros pasos, recuperar un proxecto no que se crease un espazo no que impulsar a lingua e a cultura de Galicia a través da obra e da historia da autora. Estudar a posibilidade de recuperar ese espazo simbólico no edificio da Rúa Príncipe. Por iso, imos a votar a favor desta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para a Marea Atlántica, señor Lema. Ben, bo día. Efectivamente, este ano fanse 50 da inauguración da Casa Museo a Losaía de Castro, a Casa da Matanza en Padrón. Creo que compre, o mellor, facer unha pequena evocación de como se fixo esta casa, coas achegas de milleiros de galegos do país e da emigración. Un proxecto que foi concibido no 47, en plena noite franquista, foi inaugurado no 71 con un discurso público do seu primeiro presidente, don Ramón Otero Pedrallo, un discurso en galego, que foi tamén algo que anotaron as autoridades, que entendían que aquilo era un acto de insumisión. Hai que tamén, creo que compre dicir, que participaron na restauración da casa da poeta nacional deste pobo, personaxes como Camilo Agrasar, como Pepe Mesuto, como Rei de Viana, moitos outros que sostiveron o facho da nosa cultura, da nosa lingua, en tempos, sen dúbida, máis escuros que este. Tamén se fan nestas datas 150 anos, efectivamente, da estancia do paso, breve pero significativo, de Rosalía de Castro e do seu marido, de Murguía, pola nosa cidade. E con este motivo inaugurouse, pasado 10 de novembro, unha mostra comisariada por Pepe Barro nos Xardíns de Méndez Núñez, culminada con un fermoso erudito discurso do presidente da Fundación Rosalía de Castro, Anxo Angueira, no que, de alguma maneira, viña a resumir ou a ilustrar novamente cal fora ese periplo vital de Rosalía que trouxera ata aquí. Aconteceu tamén, dicía antes a señora Llollaneira, que o feminismo non se declara, senón que se exerce. Aconteceu tamén que quen tomou a palabra no nome do Concello, o señor Xesús Celemín, fixo o seu discurso en castelán nesa ocasión. Na ocasión na que se estaba conmemorando o paso da poeta nacional de Galicia, a musa do resurdimento galego, a que lle entregou a voz de novo a este pobo. Encontrámonos con que o responsable, o enviado polo Concello da Coruña, en esa ocasión, fai o seu discurso en castelán. Isto é un absoluto insulto e un desprezo ao idioma deste pobo nunha ocasión como esa, e así o considero. É inevitable chegar a esa conclusión, máis aínda cando despois, efectivamente, aprobamos ordenanzas en defensa do galego e nos declaramos que estamos, comprometidos, pero os feitos sinalan outras cuestións. E insisto que non é unha ocasión baladí, non é unha ocasión calquera. Señor Celemín, se necesita vostede ser ilustrado sobre a importancia de Rosalía na historia deste país, a da nosa literatura, estamos moitos dispostos a facelo. Con todo, por suposto, nós apoiamos esta moción. Creo que é inevitable pensar
que esa casa exixe ser posta, ser recuperada, forma parte tamén da desfeita do fin da liquidación de Caixa Galicia, que este patrimonio está ahora en desuso e en mans da banca. Creo que é inevitable pensar na súa restauración seguindo unha política de recuperación de patrimonio público que este Concello leva poñendo en práctica desde hai tempo. Pero debe facerse desde o consenso, pensamos nós. Eu creo que é importante que as institucións que están, por definición, destinadas a compartir o legado da Rosalía de Castro, que son a Fundación a Real Academia Galega, sexan copartícipes tamén no deseño do que sexa o futuro que se lle quera otorgar a este edificio. Por eso, a nosa emenda, que foi, o agradecemos, recollida polo partido propoñente, polo BNG, simplemente dunha procura do consenso e dun diálogo previo entre as dúas institucións. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Turno para o Partido Popular, señor Coira. Muchas gracias. Está claro que la casa de Rosalía de Castro, situada en la calle Príncipe en la Ciudad Vieja, es una oportunidad que deberíamos ser capaces de aprovechar. Es cierto que este ayuntamiento tiene muchas casas museo que realmente a uno le echan un poco para atrás, porque no somos capaces de darle el valor y la vida cultural y de referencia que tenían que ser. Ojalá este ayuntamiento sea capaz, esta vez, con la Casa de Rosalía de Castro, de ponerla en valor. Yo agradezco mucho la aportación de La Marea a esta moción, porque creo que ese paso previo de hablar con la Fundación y con el patronato de la Fundación Rosalía de Castro para ver si realmente somos capaces de tener, antes de adquirir y de hacer un gasto económico y una inversión económica que va a ser muy importante, sobre todo con los antecedentes que hay del fracaso con la operación que intentó hacer la Academia Gallega de la Lengua, precisamente por no tener recursos económicos, pues tener un proyecto realmente museístico para ese edificio. Ver si somos capaces de tener un proyecto, si realmente el patronato considera que existe esa necesidad y después si somos capaces de conseguir los recursos económicos necesarios para afrontar la compra de ese edificio o la cesión. A banca no sé qué dirá, a banca a lo mejor nos lo entrega porque evidentemente ese edificio, la restauración y el mantenimiento es muy caro y eso es algo que habrá que tener en cuenta. Y después hay que saber si somos capaces de, una vez que tenemos un edificio, darle el contenido adecuado. Por eso yo considero súper prioritario, o sea, lo más prioritario es ponerse en contacto con la Fundación y con el patronato de la Fundación para ver qué sentido le ven a la adquisición de este edificio y a la musealización. Evidentemente, La Coruña tiene que aprovechar esta oportunidad, es un buen momento, vamos a aprovechar que son los 150 años de la presencia de Rosalía de Castro en esta ciudad. Vamos a aprovechar todas estas efemérides para ver si somos capaces de tener un proyecto museístico que el ayuntamiento sea capaz de asumir y después darle la vida cultural y la proyección cultural que tiene que tener un edificio de estas características y una casa de estas características, porque desgraciadamente en el Departamento de Cultura, en este ayuntamiento, tenemos muchas casas museo que desde luego sabemos que existen, pero que no tienen vida, que no tienen contenido. Entonces, para tener un edificio más que nos va a costar muchísimo dinero con las necesidades que hay, si no somos capaces de ponerlo en marcha, a lo mejor no iríamos por el buen camino. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Pecha o debate o señor Lajetuñas polo Grupo Socialista. Grazas, señora alcaldesa. Señor Jorquera, sempre son benvidas as iniciativas propositivas, esta o é, ben intencionadas, sen dúbida ninguna, e, polo tanto, todo o que sexa establecer conversas, manter diálogo e facer políticas de impulso no ámbito da cultura, pois vai a contar coa cooperación deste goberno, non pode ser de outro xeito. Quero recordar que a Coruña é unha das poucas cidades no ámbito nacional que conta cunha oferta de casas museo da magnitude da que nós temos. Na actualidade, o Concello xestiona 3 das 5 casas museo existentes na cidade,
Casa Museo Casares Quiroga, Casa Museo Picasso e a Casa Museo María Pita. Nos tres casos trátase de inmobles vinculados á historia de tres das figuras máis representativas da cidade. E nos tres casos non só conta cunha musealización adicada non só ás figuras, senón tamén á historia da cidade. Dende logo, sería un privilexio poder aumentar a nosa oferta. Creo que o sentido construtivo se pudo visualizar hoxe aquí na intervención dos diferentes voceiros e, sen dúbida ninguna, unha nova oferta cunha nova casa museo vinculada a unha figura tan relevante das nosas letras e da nosa cultura como é Rosalía de Castro, pois podemos compartir, sen dúbida ninguna, esa relevancia e o importante que sería aumentar a oferta. A colaboración coa Fundación Rosalía de Castro é unha colaboración estreita, sen dúbida ninguna, pero, bueno, tamén é certo que creo que aquí hai que facer un traballo de poñer en común coa Real Academia Galega. Creo que xa houbo un intento no seu momento importante por parte da propia Real Academia para conseguir o inmoble no que habitou Rosalía, na Rúa do Príncipe. Non é propiedade municipal, como se sabe, e, bueno, ese intento previo por parte da RAG pois non dou os seus froitos, non? En calquera caso, creo que temos que ser capaces de poñer todos os esforzos nunha mesma dirección e tamén, por que non decilo, implicar a outras administracións, nomeadamente a quen ten fondos e competencia en materia cultural como é a propia Xunta de Galicia, que a todo agora non amosou nunca interese por esta intervención. Digo porque é un asunto de máxima relevancia e importancia para a nosa cultura, non só no eido local, sen dúbida ninguna, onde creo que temos manifestado como cidade unha sensibilidade absoluta coas figuras enlleiras da nosa cultura, senón que ten unha trascendencia e, desde logo, no ámbito do noso país. Creo que non hai dúbida de que faremos as xestións pertinentes co fin de contribuir á difusión da obra e a poñer en valor todo o conxunto da historia de Rosalía, o seu vínculo coa cidade. Non podemos dar nada por feito, o que debemos é de ser capaces, como non pode ser de outro xeito, de compartir esta inquedanza, as cuestións que se poñen sobre a mesa, que de dignificación e, desde logo, de compartir elementos que son comuns a todos nós, que a nosa propia cultura, pois eu creo que nos debe de servir a todos para traballar na mesma dirección. Non esquecendo que xa houve intentos previos, non esquecendo que hai circunstancias e información de abondo que nos falan dos atrancos. Os atrancos hai que intentar removelos, garantías non hai ningunha, pero, desde logo, non nos removeremos se non nos movemos. Movámonos, falemos coa Real Academia Galega, falemos tamén coa Fundación, falemos con todas as institucións e, desde logo, traballemos nunha mesma dirección. Eu creo que é difícil non coincidir nisto e, polo tanto, a nosa posición vai a ser favorable, como non pode ser de outro xeito, a algo que nos debe de importar a todos e, desde logo, traballaremos nesa dirección. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Remata o turno de mocións do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos xa ás mocións da Marea Atlántica. A primeira delas para a aplicación da Lei de Memoria Histórica. Ten a palabra o señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. En xuño de 2015, mentres tomaba neste salón de plenos posesión o novo goberno da Marea Atlántica, lembrando outra investidura gozosa do alcalde Domingos Merino, a 50 metros nesa dirección, se non me engano, no sentido de orientación, había aínda unha praza que honraba a Millán Astrai. 4 meses despois desa investidura, esa praza se chamaba felizmente, como se chama hoxe, Praza das Atochas. Para quitarlle a Millán Astrai unha praza a 50 metros do Pazo Municipal e devolverlle o nome de Praza das Atochas, o Goberno da Marea Atlántica non precisou de ningún informe xurídico. Ningún informe xurídico. Nin para quitar o nome de Millán Astrai, nin para poñer o de Praza das Atochas.
era suficiente con vontade política. E eu creo que neste salón de plenos non teño que explicar quen ten a competencia para qué e que significa a vontade política. É certo que cando un goberno ten a vontade política de cumprir a lei de memoria histórica, ou mesmo de ir máis alá do que unha lei prescribe, pode querer amparar as súas decisións nun traballo historiográfico. E nada que a poñer pola nosa banda iso. No caso da segunda fase da eliminación da simboloxía franquista na nosa cidade, ese segundo elemento tamén está resolto. Hai 2 anos, no inicio do mandato, no Consello da Memoria Democrática, que, como recordarán todos e todas nesta corporación, foi un órgano creado tamén durante o pasado mandato, acordamos por unanimidade renovar unha encarga que xa se formulara en febreiro de 2019 para que o Instituto José Cornide elaborase un informe que dese precisamente máis fundamento, neste caso historiográfico, a unha decisión, a unha conta pendente que esta cidade tiña coa segunda fase da supresión da simboloxía franquista. Este informe leva moito tempo nesta casa, aínda que os grupos da oposición e o resto das entidades que están presentes nese Consello da Memoria non soubésemos da súa existencia até hai poucos días e a través dun medio de comunicación. Sexa como for, temos xa ese informe, un informe coordinado por Ana Romero, que dende logo a nós nos merece toda a confianza e toda a credibilidade, e aproveito tamén a ocasión en nome do Grupo Municipal da Marea Atlántica para agradecer o seu traballo e o dos historiadores que traballaron canda ela e do José Cornide no seu conxunto. Ese informe está entre nós, coñecémolo, é momento de tomar decisións. O informe é contundente, taxativo, estuda a vinculación de 14 personaxes co franquismo e conclúe que todos eles tiveron relación co réxime ou coa represión ou con ambas as dúas cousas. Quero ler os nomes, non é o máis atractivo, pero quero ler os nomes. Fernando Álvarez de Sotomayor y Zaragoza, Pedro Barrié de la Maza, Benito Blanco Rajoy Espada, José Calvo Sotelo, Diego Delicado Marañón, José Fariña Ferreño, Ambrosio Feijó Pardiñas, Alfonso Molina Brandao, Eduardo Ozores Arraiz, Sergio Peñamaría de Llano, José Pérez Arday López Valdivieso, Antonio Ponte Anido, Enrique Salgado Torres e Eduardo Sanjurjo de Carricarte. Outro día no Consello da Memoria, cando falamos deste asunto, Fernando Souto, presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, díxonos unha cousa, díxonos aos grupos municipais ali representados, díxonos a sociedade está madura, facede a vosa parte. Creo que iso é o que nos toca, facer a nosa parte. E nós, para contribuir a que fagamos a nosa parte, traemos hoxe esta moción ao Pleno na que propoñemos basicamente 4 cousas. A primeira é que o Goberno municipal asuma o compromiso de divulgar o contido dese informe e de facer un traballo de sensibilización arredor do que ese informe contén. En segundo lugar, que se apliquen as recomendacións dese informe e para o cal é preciso convocar canto antes a Comisión de Honras a fin de que poidamos debater e planificar o cumprimento dese informe que afecta evidentemente a simboloxía de distinto tipo e, por tanto, suxeita a tramitación distinta, non é o mesmo un título honorífico que a denominación dunha praza ou unha rúa. En terceiro lugar, que tamén se renove o compromiso que asinamos en 2019 para os orzamentos de 2020 co desenvolvemento da área de memoria histórica dotándoa de recursos e de persoal. E unha cuarta cuestión que non está directamente relacionada coa memoria histórica, pero sí lateralmente e que se puxo de manifesto, é algo que vimos denunciando dende hai moito tempo, pero o acontecido en torno a este informe volveu poñer no primeiro plano a situación de interinidade, precariedade na que está o Instituto José Cornide dende a marcha do seu último director, o prezado Xosé Antón Fraga. Quero aquí subliñar que sei que a preocupación pola situación do Instituto José Cornide é compartida polo voceiro do Bloque Nacionalista Galego e polo señor Coira do Partido Popular. Digo porque nalgúnha ocasión se nos trasladou, estábamos xuntos cando se nos trasladou dende o propio Instituto Cornide a gravidade da situación. Sei que
tal vez podíamos ter presentado unha iniciativa conxunta. Creo que neste caso falar do informe sen falar da situación de precariedade do Instituto non tiña sentido, por iso quería subliñar tamén que é unha preocupación compartida. Sen máis, trasladando á corporación o chamado que facía o presidente da CRMH, a sociedade está madura, fagamos a nosa parte. Nada máis. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para a concelleira non adscrita, señora Faraldo. En abril deste ano, esta concelleira presentou unha moción para accións con respecto á Casa Cornide e no punto terceiro se especificaba pronta convocatoria do Consello da Memoria actualizando a súa composición para que formen parte aquelas voces que por diferentes motivos non están na conformación actual. A moción aprobouse por unanimidade, é dicir, toda a corporación no seu conxunto estaba de acordo cos puntos elevados para aprobación e, polo tanto, tamén con este punto claro e concreto. E así as cousas, unha vez máis, nun exercicio que xa non sei como tildar, o Consello da Memoria foi convocado o mércores 17 de novembro, convocatoria da que esta concelleira tivo noticias pola prensa, e onde, ademais, segundo informa La Opinión, o día 18 de novembro, el Gobierno local entregó a los grupos este documento del Instituto Cornide que recuerda no está aún refrendado por el Pleno, pero reconoce que expone información relevante sobre el callejero coruñés. Ademais, o Consello deu conta dos informes elaborados a instancias do Executivo local para recuperar o inmoble para o patrimonio local, co cual ignórase a moción aprobada por unanimidade de convocar a quen non está na súa conformación actual por diferentes motivos, e no meu caso, polas peculiaridades de todos e todas coñecidas, e as que non se lles pon solución, senón que se ignoran as solucións aprobadas, os acordos comprometidos, e deste xeito cercénase o dereito de información e participación que ten todo e toda a concelleira. Dito todo o anterior, como non vou estar de acordo en poñer a disposición da cidadanía un informe que se me nega a min mesma? Como non vou estar de acordo en aplicar as recomendacións recollidas no informe se parte dos nomes propostos en colaboración con outras organizacións de memoria histórica os trouxemos xa a este pleno nunha moción en xaneiro? Como non vou estar de acordo con esta moción se a proposta do BNG do cambio de nome da Rúa de Peña María do Llano, solicitada polo Concello de Valdeorras, votamos sin ambaxes que sí? Como non vamos a estar de acordo se, parafraseando a tristemente recén falecida Almudena Grandes, somos conscientes de que sin memoria non hai democracia? Por isto, parécenos salientables os 4 puntos da moción e, polo tanto, sin complexos, sin pudor, vamos a votar a favor. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O señor Martínez comezou falando do labor do anterior goberno municipal e aludiu á restauración do nome da Praza das Atochas até entón adicada a Millán Astrai. E iso lembrame que o Grupo Popular rexistrou unha pregunta escrita neste mesmo pleno interesándose por onde se atopa agora a estatua de Millán Astrai ou por se foi fundida ou destruída. Ben, sen dúbida o Grupo Popular non o fai para remover feridas do pasado, faino porque o Grupo Popular sí que sabe cales son as verdadeiras preocupacións das coruñeses e coruñesas e interésase por elas. De feito, cando vou á rúa que non para de pararme xente para dicirme Jorquera, sabes onde está a estatua de Millán Astrai? Ben, en calquera caso, unha recomendación. Teñan cuidado a próxima vez que vayan a misa, non vaya a ser que se confundan. Teñan cuidado. Miren, se na entrada da igrexa hai xente berrando muera la inteligencia, viva la muerte, e que é unha misa pola memoria de Millán Astrai. Non se vayan a confundir. Mais brincadeiras aparte, vou ser breve, porque sobre esta mesma cuestión registramos unha pregunta oral ao Goberno para o seu debate neste mesmo pleno. Simplemente quero manifestar que compartimos co grupo propoñente a nosa preocupación pola situación do Instituto José Cornide. Creemos que é imprescindible regularizar a súa situación e reforzar o Instituto, como compartimos que hai que reforzar a área de memoria histórica e dar impulso á aplicación da lei, porque diso se trata. A Lei da Memoria Histórica sinala no seu artigo 15
que as administracións públicas no exercicio das súas competencias tomarán as medidas oportunas para a retirada de escudos, insignias, placas e outros obxectos ou mencións conmemorativas de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da guerra civil e da represión da ditadura. E, en cambio, non se está cumprindo con esa obriga legal, non só porque falla recursos na área, senón, sobre todo, porque falla vontade e impulso político. Quero lembrar que no anterior pleno ordinario, PP e PSOE uniron os seus votos para votar en contra dunha moción do BNG que instaba a alcaldesa a iniciar o procedemento para a revocación das diversas honras e distincións das que goza Sergio Peñamaría de Llano. E no debate, para xustificar esa posición, apelouse a que facían falta informes que o avalasen. E agora sabemos que tales informes xa existían. Tamén se apelou á necesidade de informes para emprender accións legais para recuperar a Casa Cornide e dar así cumprimento a unha moción do BNG aprobada por unanimidade no primeiro pleno ordinario do actual mandato. E agora sabemos tamén que xa existían eses informes. No debate da moción sobre Sergio Peñamaría de Llano propuñamos convocar a maior brevidade posible o Consello da Memoria Democrática e tivo que publicar un medio de comunicación, un informe sobre memoria democrática elaborado polo Instituto José Cornide para que, por fin, o Consello fose convocado. E o Goberno local anunciase que abriría este mesmo mes a vía legal para recuperar a Casa Cornide. Ben, por todas estas razóns, imos votar, como non podía ser de outro xeito, a favor desta moción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Coira. Muchas gracias. Bueno, está claro que aquí hai un problema formal. Esta moción que trae la Marea la trae básicamente por 2 o 3 motivos que están explicados en el propio documento. Sorprende que con tanta prisa que tienen ustedes porque se solucione un procedimiento del cual nos hablaron el otro día, estaban ustedes en la misma reunión que estaba yo en la comisión, el teniente de alcalde que sustituía a la alcaldesa que estaba de paseo de gira por Vigo abrazando al alcalde y viendo las luces navideñas, explicó el motivo por qué ese informe no estaba, informe que encargó el ayuntamiento formalmente a un instituto, que el instituto formalmente eligió un equipo redactor y nombró un coordinador, que lo aprobó en la Junta de Gobierno del instituto, que lo llevó al pleno del instituto, que lo aprobó por unanimidad. Todo eso se hizo para hacer ese documento. Ese documento está en stand-by no porque quiera el ayuntamiento, sino porque el instituto, por culpa del ayuntamiento también, está inactivo. No ha seguido el procedimiento formal al que está obligado. Y si realmente queremos hacer lo que dice este documento, hay que seguir un procedimiento. Y este procedimiento ustedes se lo quieren saltar alegremente. Y eso lo que invalidaría sería todo el procedimiento. Yo creo que ustedes recordarán perfectamente el informe que se hizo, creo que en el 2009, si la memoria no me falla, para la aplicación de la Ley de Memoria Histórica. Se hizo un informe, se hizo con un procedimiento, se aprobó donde se tenía que aprobar, se llevó a comisión, se aprobó en el Pleno y el Ayuntamiento dio las instrucciones pertinentes a los servicios municipales y que consideró oportunas para que se diera cumplimiento a lo que decía ese informe. Ustedes nos lo explicaron el otro día, lamento tener que volvérselo a explicar, porque hacen bandera de cosas de forma irracional e interesada. Ustedes quieren hacer esto mal, quieren atajar y atajando no van a conseguir hacer las cosas que tienen que hacerse bien. Y esto es muy importante. Afecta a personas que han vivido en esta ciudad, pues su familia vive y sigue viviendo en esta ciudad. Y hay que tener respeto y hacer las cosas correctamente y siguiendo los procedimientos. No vale saltarse los procedimientos, y menos en un asunto de esta naturaleza, en una ciudad en la que vivimos todos, rodeados de familiares y amigos que no son ni culpables ni inocentes de nada de lo que hayan hecho estos señores a los que ustedes dicen que tienen suficiente documentación como para retirar sus nombres de las calles en aplicación de la Ley de Memoria Histórica. Vamos a ser prudentes y respetuosos. Estamos en una democracia. Cumplamos los trámites y los procedimientos, porque no puede ser que hagamos determinadas cosas. No tiene ningún sentido hacerlas mal. Hay que hacerlas bien, y si procede, procede, y si no procede, pues nos tenemos que fastidiar, caballeros.
por respeto a las personas que viven en esta ciudad. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Pecha o debate el señor Celemín por el Grupo Socialista. Muchas gracias. Antes de entrar en el tema, no le consiento al señor Lema que me diga que yo le falto el respeto a la figura de Rosalía de Castro, un personaje al que admiro y respeto. Y que le quede claro que lo importante es el mensaje que yo lancé y las palabras de reconocimiento a Rosalía. Shakespeare escribió en inglés, Baudelaire en francés, Petrarca en italiano. Usted escribe en galego, pero no creo que le pase la suerte de pasar a la historia. Y ahora volviendo, gracias señora alcaldesa, volviendo al tema que nos preocupa, señor Martínez, le anuncio que vamos a apoyar la moción, pero le tengo que hacer algunas puntualizaciones sobre la exposición de motivos que no se ajustan debidamente a la realidad, posiblemente por liviano olvido. Parece que en cuestiones de memoria histórica, por lo que leo en su moción, solo en la etapa de Xulio Ferreiro se preocuparon por la memoria, y no les quito ningún mérito, al contrario. Pero no, antes de Xulio Ferreiro también hubo alcaldes socialistas que se preocuparon y dejaron su impronta sobre la memoria democrática, y le pondré solo algunos ejemplos. En San Amaro, monumento a los que dieron la vida por la libertad entre 1936 y 1975. En el Campo da Rata, el monumento homenaje a las víctimas de la represión franquista de Isaac Díaz Pardo, 2001, Gobierno socialista. Calle Hermanos de la Lejía, 2002, Gobierno socialista. Suárez Ferrín en los Cantones, 2007, Gobierno socialista. Monumento a los mártires en el Portiño, 2008, Gobierno socialista. En las cercanías de la Torre, Xiémolos de Paz e Liberdade, 2010, Gobierno socialista. En el Campo de Marte, Monumento Ramón Maseda, Gobierno socialista. Y después de Xulio Ferreiro también hubo vida. Salió alcaldesa Inés Rey, que también está trabajando duramente por la memoria histórica. Creó la Concejalía de Memoria Histórica, la primera de la historia de esta ciudad. Está en proceso la recuperación de la Casa Jornide. Se organizan a lo largo de todo el año actividades de memoria democrática. Conveniamos y trabajamos conjuntamente con todas las asociaciones memorialísticas de la ciudad. Pusimos en funcionamiento el punto de atención a las víctimas del franquismo y sus familias en el Centro Universitario de Riazor, donde también se encuentra la Cátedra de Memoria Democrática de la UDC. Un trabajo conjunto y con éxito. Recuerdo, señor Martínez, que cuando yo llegué solo existía la placa en la casa Casares Quiroga, porque la oficina estaba desmantelada y sin personal. En cuanto a la dirección del Instituto de Estudios Coruñeses, debe ser la propia institución la que a través de la presentación de candidaturas hagan la votación pertinente para la elección de una nueva presidencia. Este Gobierno ayudará en todo lo que soliciten y demanden, como no debía ser de otra manera. Como tenemos una pregunta del BNG sobre el documento relativo a la simbología franquista, después abordaremos esta cuestión. Pero no les quepa la menor duda que este Gobierno municipal, como todos los gobiernos socialistas, están comprometidos con la memoria histórica, porque ¿quién fue el que hizo la primera ley de memoria en España? Zapatero. ¿Y quién la está haciendo la segunda? Pedro Sánchez. Ni BNG ni Marea. De modo que dejen de intentar dar lecciones, porque el Partido Socialista en cuestiones democráticas nadie le da lecciones. Pongámonos a trabajar todos juntos, que será lo mejor para los intereses de esta ciudad y no para los intereses partidistas. No quisiera terminar esta intervención sin hacer una mención, un recordatorio a Almudena Grandes, que fue la escritora de la memoria de este país. Ella decía con mucho acierto, omitir las verdades no es otra cosa que una variedad refinada de la mentira. Descansa en paz, Almudena Grandes. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Celemín. Remata aquí
o debate desta moción e procedemos á votación. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Abstencións non hai. Queda, polo tanto, aprobada. Sendo as 2:30, imos parar para facer o descanso do mediodía. Retomamos ás 3:30, que xa serán as 4 menos cuarto. Digolles ás 3:30 para estar aquí ás 4 menos cuarto, porque se lles digo a menos cuarto, están aquí ás 4. Vale? 3:30. Moitas grazas.